36 do 3. Se non hai ninguna cuestión neste tema, procedemos a votar. Perdón. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto. Perdón, ao punto cuarto, sí. Aquí eu propoñolle, se lles parece, como van xuntos ou van unidos o cuarto e o quinto, que un é a aprobación da ordenanza reguladora e outro tema do mantemento das tarifas, se lle parece, propoñolle o debate conxunto e procederemos despois á votación separada dos puntos. Se estamos todos de acordo, procedemos así, entonces. Moitas gracias, pois vamos a debatir agora a aprobación inicial da ordenanza reguladora do Servicio de Taxis do Concello de Ames e o acordo relativo ao mantemento de tarifas aplicables dos servicios urbanos de taxis no Concello de Ames. Ten a palabra a concelleira Beatriz Martínez. Boa tarde, noite a todos e a todas. Como ben dixo o alcalde, traemos a pleno a aprobación inicial da ordenanza reguladora do servicio do taxi. O 1 de outubro do 2018 publicase o decreto 103/2018. Este establece na súa disposición final a aprobación de ordenanza que os concellos adapten as súas ordenanzas reguladoras do servicio de taxi a este decreto. A elaboración desta ordenanza nace, por tanto, da necesidade de contar cunha regulación do sector do taxi adaptada á realidade social e económica do Concello de Ames, procurando a mellora da calidade da prestación do servicio, tanto para o profesional do sector como para as persoas usuarias, guiados en todo momento polo interese social e ambiental, así como dando cumprimento ao decreto antes mencionado. En canto ás tarifas, por parte dos servicios xurídicos e económicos do Concello de Ames, se considera o máis axeitado ter as tarifas dos taxis que non formen parte desta ordenanza, posto que poden ser revisadas anualmente por a solicitude do sector do taxi e non teríamos que estar tocando a ordenanza continuamente anualmente e sería moito máis áxil a aprobación de ditas tarifas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Ten a palabra a señora Feijóo. Bueno, boa tarde, noite a todos e a todas. Efectivamente, pois estamos ante unha ordenanza que pretende adaptar a normativa municipal o que establece o decreto 103/2018 na súa disposición final segunda. E temos que dicilo, é unha ordenanza técnicamente impecable, prácticamente un copia e pega do decreto, e pouco ou nada hai que discutir nese sentido. De feito, dentro do noso grupo fixemos no seu momento varias achegas, algunha das cales foron incorporadas, o co cual agradecemos este término. Agora ben, que algo sexa impecable sobre o papel non quere decir que nazca ben, nin que se axuste á realidade que temos no noso Concello. Esta ordenanza, nese sentido, nace mal. E nace mal por varias cuestións. Entre elas, porque pretende impoñer un servizo 24 horas e, ollo, nós non estamos en contra deste servizo, en absoluto, vamos, pero entendemos que para eso son necesarias unhas condicións previas que actualmente non se dan. Porque sexamos serios e coherentes. Se queremos adaptar a nosa normativa ao decreto, temos que facelo en todo, e non só no que nos convén. A propia norma fala dunha ratio, fala de unha licencia por cada 1000 habitantes. En Ames somos 33.000 habitantes. Cantas licencias temos? Pois as mesmas que hai 20 anos, 15 licencias. 15 licencias para 33.000 habitantes. E pretendemos que funcionen como se fosen o doble. Pretendemos un servicio 24 horas con recursos de hai 2 décadas cando éramos a mitade de poboación. E, polo tanto, iso non é planificación, isto é voluntarismo. E máis, das 15 licencias existentes, 6, casi a metade, están pedindo algo moi razonable, que é que primeiro se faga un estudio como marca normativa para saber cantas licencias necesita realmente Ames, que se planifique como se van a incorporar esas novas licencias e despois, pero só despois, falar dunha ordenanza e dun servicio 24 horas adaptado á realidade do Concello. É dicir, non se están opoñendo, simplemente piden orden e piden lóxica. E chegamos ao punto clave, un punto que ao noso entender é o máis grave.
como se fixo a negociación desta ordenanza. Unha negociación que se baseou, non sei se intencionadamente ou non, nunha premisa que realmente non era certa. Dixéronlle vostedes aos taxistas que había que aprobar primeiro a licencia, esta ordenanza para poder sacar despois as novas licencias e que non había outra opción, que así o indicaba a secretaria. Pois ben, eu creo que na comisión do Bernes a propia secretaria foi moi clara e nos dixo que isto non é así, que as licencias se poden tramitar antes ou despois e despois traer a ordenanza. Dixo claramente que non temos por que modificar a ordenanza para poder sacar esas dúas licenzas que están pendientes e que logo cambiaría o escenario, lóxicamente. É dicir, negociaron vostedes sobre algo que non era certo. E iso, a noso parecer, cambia todo o acordo. Convértese como pouco incuestionable. Por iso, tendo en conta todo isto, que case a mitad do sector non está de acordo coas quendas de 24 horas nas condicións actuais, eso queremos recalcalo, que nas condicións actuais, que no decreto tampouco pon que sexa obrigatorio, sino que di que é recomendable que exista este servicio, e que a negociación co sector partiu dunha premisa errónea, solicitamos que este punto quede en riba da mesa. Moi ben, moitas gracias polo grupo do BNG. Bo día. Ben, partindo da base que eu creo que todos os grupos desta corporación compartimos, non, que é necesario actualizar a ordenanza do taxi no noso Concello, ademais de que é unha obriga legal, tal e como se comentou hoxe aquí. É evidente que un servicio de taxi ás 24 horas, contar con vehículos adaptados e tamén incrementar o número de licencias son necesidades que ten o noso Concello. Agora ben, dito isto, queremos poñer en riba da mesa unha serie de cuestións coas que non compartimos como se procedeu nesta modificación. En primeiro lugar, a normativa autonómica establece claramente que a modificación das ordenanzas debería partir dun estudo previo de mobilidade. Un estudo que analice as condicións reais do Concello, a calidade do servicio existente e os aspectos socioeconómicos. Segundo se nos trasladou na comisión, este estudo non existe, polo que estamos a traballar sen un diagnóstico riguroso da situación actual. Pode explicar a concelleira por que non se fixo este estudio? En segundo lugar, respecto á implementación do servicio continuado de 24 horas. É certo que a normativa habilita os concellos para facelo, pero tamén establece a necesidade de dar audiencia previa ás asociacións do sector e aos órganos correspondentes. A día de hoxe, a asociación existente non está formada por todos os taxistas e, como comentou a miña compañeira de Espazo Común que me precedeu, non todos comparten a mesma opinión. E eu creo que sería máis axeitado pois chegar a un consenso entre todos. Os propios profesionais do taxi trasladaron preocupacións importantes, como é o número actual de licencias, que é insuficiente, que se descoñecen as condicións concretas das quendas que se pretenden implantar e que existe risco de perxudicar o servicio ca implementación do servicio de 24 horas. Ademais, temos a impresión de que non se deu a adecuada, digamos, que non se lle fixo o adecuado caso ás alegacións que estes fixeron que nin se intentou dialogar con eles. E aquí hai un dato obxectivo que non podemos obviar. A propia normativa a que nos queremos adaptar establece que un concello cunha poboación superior a 20.000 habitantes e inferior a 150.000 habitantes debería ter unha licencia por cada 1.000 habitantes. No caso de Ames, como xa se comentou, temos 15 licencias, é dicir, menos da metade das que nos corresponden. Por outra banda, queremos lembrar que o propio decreto autonómico establecía obrigatorio adaptar a ordenanza municipal no prazo dun ano desde a súa entrada en vigor. Estamos a falar dunha norma do 2018 e actualmente estamos no 2026, polo cal penso que hubo tempo para chegar a un consenso, facer un estudo e adaptar esta ordenanza de xeito adecuado. E desta falta de negociación tamén botamos en falta que se intente establecer outros criterios sociais aproveitando a modificación, como pode ser o acordo no que se chegou en Pontevedra cos taxistas de o coche ao punto no que se lle dota a lugares onde non chega o transporte público dun servicio de taxi a demanda por un prezo menor que 2,15 euros. En canto ao tema dos prezos, eu quero volver a preguntar, porque xa o fixo a miña compañeira Escarlata en comisión, se non se nos contestou, si, tal e como está a ordenanza, se pode cobrar por reservar un taxi. Quero dicir, a día de hoxe, como non hai un servicio 24 horas, quen queira, por exemplo, coller un taxi ás 4 da mañá para ir ao taxi, ten que facer unha prerreserva pola que se está cobrando tal e como aparece na pegatina que teñen os taxis do Concello
resposta. Entón, eu quero, porque non me queda claro da ordenanza dos precios tal e como están, se isto se vai a facer. E, bueno, dado que non estamos de acordo co que comentei, pois apoiamos a proposta da nosa compañera de deixar o punto en riba da orde do día. O sea, en riba de... Moi ben, moitas gracias. Señor Beiroa. Bueno, boa noite. En primeiro lugar, darlle a noraboa e desexarlle o mellor a nova interventora neste Concello, que, sin duda, pois, será de agradecer todo o traballo que faga. En segundo lugar, o que ven agora a pleno, pois é unha nova ordenanza, que xa había que haber traído a este pleno fai moito tempo, fai uns anos, cando se trouxo a actualización da parte das tarifas que se incluía na propia ordenanza, xa se falaba daquela que había que modificar a ordenanza para adaptala ao propio decreto do ano 2018 e á propia Lei de Transportes de persoas en turismo de Galicia do ano 2014. En canto á tramitación da ordenanza, pois seguiu todos os procedementos que marca a lei, someteuse a consulta pública na cal os taxistas, concretamente 6 deles representados por un, fixeron unha única alegación que era en relación ao servicio de 24 horas. Esta é unha cuestión que dentro do noso grupo xa non entendemos que sexa solamente unha obriga legal, como así é unha obriga que prevé a propia lei no artigo 35.2 en relación ao transporte adaptado, igual que tamén é unha obriga que todos os concellos que teñen o servizo de taxi pois conten cun transporte adaptado. No caso do servicio de 24 horas, como decía, entendemos que é unha necesidade, de feito é unha cuestión que nos teñen trasladado moitos veciños de xeito recurrente a este grupo. Sin ir máis longe, a semana pasada, unha veciña que o seu marido pois tivo que ir nunha ambulancia medicalizada ao hospital ás 12:30 da noite e tiña que pedir un taxi para poder subir e non tiña. Entón, é unha demanda pois latente na sociedade que, polo tanto, entendemos que xa non solamente cumplir a obriga legal que dispón a Lei de Transportes de Galicia, sino que é unha necesidade pois que está na rúa e que lle hai que dar cabida. Despois, en canto ás negociacións que se puderon levar ou non pois cos distintos colectivos de taxistas ou cos taxis en xeral, pois entendemos que eso efectivamente é unha obriga ou unha responsabilidade que lle correspondería ao goberno e que tería que facer. Entendemos que sí que se fixo, de feito, se solamente estivo a consulta pública e solamente se fixo unha alegación, pois entendemos que con todo o demais, co resto da ordenanza, que é bastante extensa, pois están de acordo, non houve ninguna apreciación e ninguna cuestión sobre ningún outro punto, solamente con eso, por lo tanto entendemos que parte do consenso con toda a comunidade dos taxistas. Despois, simplemente iso, pedir que se siga mantendo diálogo cos colectivos, que se aprobe esta ordenanza pois canto antes, porque, como decíamos, xa é unha ordenanza que tiña que haberse aprobado fai moito tempo e que se poida pois garantir precisamente o que é un servicio público e garantilo pois durante as 24 horas, que entendemos que é unha das cuestións máis importantes e máis novidosas que pode traer esta ordenanza. Por lo tanto, adiantar o noso voto a favor na ordenanza e, en consecuencia, tamén votar en contra de que quede en riba da mesa. Moi ben, moitas gracias. Señora Martínez. Vale. Ola de novo. Evidentemente, era consciente este goberno de que o artigo, se non recordo mal, 34, o artigo 34, que é a garantía na continuidade das prestación do servicio, é dicir, as 24 horas, iba a ser o punto máis preocupante. En comisión informativa se explicou que hubo varias xuntanzas con as dúas asociacións dos taxistas. Tamén se indicou por parte de algún grupo que había que me informara de que había unha asociación que só constaba dun membro. Non é certo, teño aquí as actas de constitución que están á súa disposición. Se algún membro se foi ou deixou de marcharse destas asociacións, o deber deles é comunicarlle ao Concello. O meu compañero Víctor, que estuvo todo este tempo con esta ordenanza, reunise en varias ocasións cos dous presidentes destas dúas asociacións e máis cos 6 taxistas que indican que non están asociados. Cando eu tomei posesión desta concellería, tamén solicitaron que me reunira con estas 6 personas e reunirme con elas. En canto a co cual creo que está de sobra dada audiencia ao sector. Por outra banda, non recordo o que me decía Luisa antes, unha pregunta que me fixera.
Bueno, decir que... sí. Cando dixo que nacera mal, porque non puxemos as licenzas antes que a ordenanza, naquel momento a secretaria era outra persona. Eu non, como comprenderá, non vou a discutir a profesionalidade de ninguén nin a forma de traballar. Naquel momento a secretaria que estaba, indicounos que primeiro tiña que salir a ordenanza reguladora e unha vez que esta estivera, facer as bases para as licenzas novas. Unha xa aprobada en pleno no ano 18 e outra que se vai a traer a pleno para poder aprobarla porque somos conscientes, en primer lugar, de que faltan licencias e, en segundo lugar, que necesitamos taxis adaptados. En riba da mesa, pola nosa banda, non vai quedar este punto. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Bueno, polo que se ve aquí están intentando xustificar decisións importantes con argumentos bastante rebatibles e intentando vestir algo de consenso cando en realidade vostede sabe que non é así. Primeiro, basear todo en que a anterior secretaria decía que non se podía, sinceramente, é un argumento, vou decir, moi pouco sólido por non cualificalo de outro xeito. Entre outras cousas porque xa non está aquí para poder corroboralo. E, sobre todo, porque quen sí está, a actual secretaria, xa aclarou na comisión que sí se pode facer. Podíanse sacar as licencias e despois a ordenanza. Que por ela non habería ningún problema e que o seu informe sería favorable. Supoño que antes de traer a ordenanza a pleno falaría con ela deste tema, ou non. E supoño que lle diría que se podería facer. Por lo tanto, si se poden sacar as licenzas antes que traer a ordenanza, sinceramente, sigue sendo pois unha cabezonada deste goberno. Por lo tanto, co criterio actual, e vendo que este é o punto que xera conflicto, o normal sería acollerse pois, a interpretación que fai a actual secretaria. Sacar as licenzas, cambiaría o escenario, e polo menos esas 6 persoas, que son casi a metade dos taxistas existentes, xa non terían este problema e xa non estarían en desacordo en que se fixeran estes turnos de 24 horas. En canto ao que di vostede das asociacións, certo, reuníronse cas asociacións, pero como lle dixen antes, pois mire, falar de representatividade cando estamos falando de 8 personas dun total de 15, a verdade é que a representatividade non é moita. E cando me di vostede que ten as actas de constitución e que hai 3 persoas, sí, claro, lógico. Se non hai 3 persoas, bueno... Por favor, perdone un momento, non entren en debate, está contestando o intervinte. A mí non me molesta, pero, como lle decía, claro que ten que haber mínimo 3 persoas para que unha asociación se constituya válidamente. E como sabe vostede, porque vostede sábeo, unha persoa foise desa asociación. Polo tanto, esa asociación xa non consta de 3 persoas. Que non lle transmitiran ao Concello? Pois tamén é unha cousa que vostedes deberían mirar, porque todos os anos as asociacións deben renovar a súa documentación e deben renovar mandar incluso os estatutos e demais os orzamentos ao Concello para que verifique que está sendo así. E o que lle dixen é non que pedirá acta de constitución, que pedira as actas de xuntanzas, porque nos estatutos da asociación pon que se teñen que reunir polo menos unha vez ao ano. Pida esas actas e a ver se efectivamente se reuniron unha vez ao ano e se siguen reunindo. Para terminar xa, único que lle teño que decir, consenso ningún, as negociacións, volvo a insistir en que partiron dunha premisa que non era certo, polo tanto o resultado dificilmente pode ser bo, e por eso insistimos en que así as cousas non se poden facer e insistimos en que quede o punto en riba da mesa. En canto ao seguinte punto das tarifas, pois simplemente decir que é unha especie, visto que se trata de unhas tarifas xa aprobadas no pleno de maio de 2025 e que teñen vixencia durante todo o ano e que os servicios xurídicos e económicos do Concello consideran máis axeitado que as tarifas anuais dos taxis non formen parte da ordenanza para podelas actualizar dun xeito máis áxil, pois nós nese punto sí que non habería problema. Pero no da ordenanza insistimos en solicitar que quede en riba da mesa. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Sí, nada, volver a reiterar a pregunta de si me poden aclarar si
tal cual como queda o tema dos prezos, se vai a cobrar á xente por reservar o taxi. Eso quero volver a preguntalo. E despois, respecto do que comentou a concelleira do da secretaria, claro, pero se a secretaria actual o permite ou informa favorablemente, cal é a razón para non quitar primeiro as licencias e despois actualizar a ordenanza e así poder chegar a un consenso co sector do taxi, do Concello. Iso é o que eu non acabo de entender. E, bueno, como xa lle dixemos, efectivamente, creemos que é preciso un taxi adaptado, creemos que é preciso un servizo de 24 horas, pero tamén creemos que é necesario un estudio de como está a situación no noso Concello e de ter consenso co sector do taxi. E, de igual xeito, creo que é igual de importante ter un taxi adaptado e un servicio 24 horas como ter o número de licencias que nos corresponden por habitantes. Para min está no mesmo grado de importancia. Entonces, para nós están comezando a casa polo tellado en vez de por onde hai que comezala e non podemos apoiar isto. Moi ben, moitas gracias, señor Beiroa. Boa noite outra vez. Simplemente, moi breve, por aclarar tres cousas. Nós estamos en contra de que quede este punto en riba da mesa porque creemos que é unha prioridade que se saque esta ordenanza canto antes. Todos os grupos aquí levan exposto que leva moito tempo demorándose esta ordenanza, polo tanto, para nós non ten sentido seguir demorando, cando a única cuestión que xera controversia ou que pode xerar controversia con algúns taxistas é o que alegaron que en relación ao punto de prestar o servicio de 24 horas, xa expuxen anteriormente que para o Partido Popular que o servicio de taxi é un servicio público e tense que garantir as 24 horas é unha cuestión que non debería xerar debate. Lóxicamente, cando unha ordenanza sigue o procedimento para a súa aprobación e se somete a consulta pública de xeito previo á súa aprobación inicial, pois calquer cidadán, calquer interesado, pois pode alegar ou manifestar ou chegar a súa proposta que considere. Pero entendemos que é unha cuestión que non se debería de entrar xa nin tan siquera a debater porque é unha obriga legal e por primeiro lugar e en segundo lugar porque é unha necesidade e unha demanda que traslada a veciñanza. É un servicio público e entendemos que como servicio público que se ten que garantir que se preste as 24 horas do día. Igual que as farmacias de garda teñen que prestar un determinado servicio en determinadas condicións, pois entendemos que o servicio de taxi para aquelas persoas que non teñen outro medio de transporte, pois hai no que garantir. E nós, como Concello, como Administración Municipal e a Administración máis próxima ao cidadán, nos queda outra que escoitar á xente e garantir que ese servicio se preste. En segundo lugar, xa para rematar, en canto á ordenanza, o que se expuxo aquí, de se antes era un criterio, agora é outro criterio, de que había que traer primeiro a ordenanza e logo sacar as licencias, non temos nada que decir, é un criterio que se trasladou por parte do Concello. Ao noso modo de ver, pois parecenos correcto, no sentido de que primeiro se adapte a normativa a legislación actual e non aprobar unha ordenanza agora, e agora sacar unhas licencias de taxi, posteriormente modificar a ordenanza, parecenos máis axeitado, máis acaído, primeiro ter a ordenanza actualizada e posteriormente pois sacar as licencias que corresponda para intentar de cumplir a ratio. Por eso, simplemente eso, adiantar o noso voto a favor e decir que non vamos a votar en contra de que quede, que imos a votar en contra de que quede enriba da mesa e que imos a votar a favor da ordenanza e das tarifas. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Martínez. Bueno, eu o que quería decir en primer lugar é que o que me chama moitísimo a atención por parte de Espazo Común e por parte do BNG é que todo o mundo fala de 6 taxistas, pero ninguén está falando de todos a veciñanza mesá que non ten servicio 24 horas e que é necesario. Chámame a atención que solo se centren en 6 taxistas. Por outra banda, eu tras informarme co técnico que leva o tema das asociacións no Concello de Ames, indícame que si non teñen que achegar as actas cada vez que hai unha xuntanza, eso é como indican, eu non son letrada, non o sei. Decir que nunha delas, que é a Asociación de Teletaxi Ames, constan 10, e na Asociación de Taxistas do Concello de Ames constan 5. Eu, cando non quero que o meu nome conste nunha asociación, inicio os trámites para irme. Non espero que sexan adiviños os demais. En canto á pregunta que facía Rosalía, creo que hubo un erro, porque nesta comisión ti dis que o preguntou Escarlata. Nesta comisión estiveron Alexandre e Nati. Si pode ser que fora noutro momento. En canto a cobrar por reserva, todo isto ben estipulado e aprobado pola Xunta de Galicia por Transportes. Nos o único que facemos é trasladar a proposta económica á Xunta a Transportes. Transportes quen lle dá o visto bo.
simplemente nos facemos os trámites, nada máis. Neste momento non te podo responder a esa pregunta porque non o sei. É o que a Xunta indica, transportes. E por eso, en canto a que se deixen riba da mesa, esta ordenanza ahora sale a exposición pública durante o tempo que indica a lei, e aí poderán os taxistas que consideren oportuno e a veciñanza que considere oportuno facer as alegacións que queran, será a Secretaría quen resolva, e gustaríame puntualizar que sí que é certo que a señora secretaria dixo que se podía facer así, pero gustaríame resaltar que o que explicou é que o máis conveniente é sacar a ordenanza e despois sacar as bases. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Creo que unha vez debatido o punto, vamos a proceder entonces á primeira votación, que é que quede o punto, entendo que o punto cuarto, en riba da mesa, a proposta de Espazo Común. Votos a favor de que quede en riba da mesa? Espazo Común e BNG. Votos en contra? Grupo Socialista e Grupo do Partido Popular, polo cal non hai abstencións. Entonces, procedemos entonces agora a votar o punto cuarto. Recordolle que era a aprobación inicial da ordenanza reguladora do Servicio de Taxi do Concello de Ames. Votos a favor da ordenanza? Grupo Socialista e Grupo Popular. Votos en contra? Espazo Común? Abstencións? Grupo de BNG. Moi ben, moitas gracias. Procedemos a votar o punto quinto, que é acordo relativo ao mantemento de tarifas aplicables dos servicios urbanos de taxis no Concello de Ames 2026. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos entonces agora ao punto sexto, que é a aprobación da devolución da garantía definitiva mediante póliza de seguro de caución do Servizo Público do Ciclo Integral da Auga do Concello de Ames. Ten a palabra a concelleira de Economía e Facenda, señora e señorís. Boa tarde, noite a todos e a todas. Efectivamente, tal e como se recolle neste punto e na documentación que se anexa, a empresa Spine Delfín iniciou a súa actividade no Concello de Ames o 16 de xuño de 2017 e finalizou o día 31 de marzo de 2024, pasando dende 1 de abril de 2024 a xestión directa pola empresa pública local Augas de Ames S.L. O Pleno Municipal do 6 de novembro de 2024 acordou iniciar o expediente de liquidación do contrato, fixando un saldo a favor do Concello de 815.180,82 euros, derivado de actuacións de mantemento pendentes e axustes de equipos. A empresa Spine Delfín comunicou ao Concello mediante escrito presentado o 5 de febreiro o ingreso do importe correspondente á liquidación económica do contrato en cumprimento do acordo plenario do 6 de novembro de 2024. O devandito ingreso por importe de 815.180,82 foi efectuado a favor do Concello. O 11 de agosto de 2025, a empresa Spine Delfín presenta a solicitude de devolución de garantía definitiva que foi constituída o 7 de decembro de 2016, solicitando a súa devolución por terse cumprido amplamente o período de garantía do contrato. De acordo co establecido no prego de cláusulas administrativas particulares que rexeu o procedimento de adxudicación, o concesionario constituíu unha garantía definitiva por importe de 100.000 euros mediante a póliza de seguro de caución de Mafre. Esta póliza de caución permanece en vigor ata que o Concello de Ames autoriza expresamente a súa devolución. E por este motivo, polo que traemos hoxe a pleno, autorizar a devolución a Spine Delfín do seguro de caución. Moi ben, moitas gracias. Abrimos a primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, trátase de atender a solicitude de devolución de garantía definitiva, como comentou a concelleira, constituída mediante seguro de caución, feita pola empresa Spine Delfín, a raíz dun contrato que xa expirou en marzo de 2024. Visto que conta cos informes favorables, tanto do técnico do ciclo integral da auga como de tesorería e intervención, anunciamos o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Señora Seixas. Sí, dado que é un trámite formal e que conta con informes favorables, adiantamos o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Oulego. Sí, moi boa noite. Ben, un trámite, como ben se dixo, recollido na lei. Os informes técnicos acreditan que o contrato rematou, non hai responsabilidades pendentes, non hai penalidades, a garantía xa pasou e a empresa cumpriu o pago da liquidación co cal, pois adiantar tamén o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señorís. Perfecto. Procedemos entonces á votación. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias.
obras de construción e mellora e acondicionamento do Parque Pardiñeiros no Milladoiro, que forma parte do POS Plus 2026. Ten a palabra o concelleiro de Obras, o señor Nieto. Boas noites a todas e todos. Neste caso traemos dous decretos sobre un mismo proxecto. O primeiro decreto, a primeira documentación que nos envía a Diputación para correxir deficiencias do proxecto, contestou o redactor do mesmo con un documento escrito onde lle deron a razón a todas as alegacións que presentou, menos a un punto, que é o segundo decreto que traemos hoxe. É como cando se estaba convocada xa a Xunta de Goberno, xa se enviou o decreto, por iso traemos os dous xuntos. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, estamos ante un clásico deste mandato, non? Novamente traemos a pleno a ratificación de decretos de subsanación de obras do POS. Neste caso, pois, como indicou o concelleiro, do proxecto de construción de mellora e acondicionamento do Parque de Pardiñeiros. E, como sempre, pois, anunciar o voto favorable. Moitas gracias. Señora Pampín. Hola, moi boa noite. Eu tamén me quero sumar, aínda que xa o fixen de xeito persoal, pois a benvida da interventora e desexarlle unha boa andaina polo noso Concello. Efectivamente, estamos ante un clásico, como sempre di a nosa compañeira de Espazo Común, e como a única variación respecto do aprobado polo Pleno consiste en que se procedeu a subsanar esas deficiencias e que non implican variación algunha no obxectivo, nin na tipoloxía, nin no presuposto do mesmo, anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Grupo Popular, señor. Boa noite, outra vez. Ben, coincidir co xa dito, que por desgracia é habitual, pero non só deste mandato, tamén de mandatos anteriores, que teñamos que traer a pleno ratificacións de rectificacións nos proxectos de obras. Entón, pouco máis que engadir, únicamente instar a que se asilicen os trámites canto antes se poida para levar a cabo as obras. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Nieto. Sí, aclarar que ahora mesmo a fase na que está a Diputación é na de estudio o Concello na solicitud dos permisos para todos os proxectos. Por lo tanto, isto non vai a retrasar absolutamente nada a licitación deste proxecto. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Se non hai segunda quenda, procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Punto 8. O punto 8, que é adhesión ao convenio de colaboración entre a Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento da rede de concellos contra o acoso escolar. Ten a palabra a concelleira, señora Martínez. Boa noite de novo. Neste caso traemos a pleno este convenio porque se trata, según explicou xa a secretaria en comisión, dun convenio formado por organismos supramunicipais. Destacar neste convenio que intenta salvar situacións non só de acoso escolar, sino de calquer actuación que poda ser necesaria para garantir o benestar e desenvolvemento integral do alumnado galego nun clima de convivencia positiva. Non leva, como xa dixen, obrigas económicas, farase unha xuntanza unha vez ao ano, podendo ter algunha de carácter extraordinario se solicitada por algunha das partes que formen parte, que estén conveniadas. A súa renovación será cada 4 anos. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda de intervención. Señora Feijóo. Bueno, como ben indicou a concelleira, pois trátase dun convenio asinado pola Xunta e a FEGAN, no cual se establecen mecanismos para consolidar unha rede de apoio territorial contra o acoso escolar e que nace co obxectivo de fortalecer a coordinación entre as institucións para a sensibilización, a prevención e a actuación contra o acoso escolar ou o ciberacoso. E así garantir o benestar e o desenvolvemento integral do noso alumnado, como ben dixo ela, nun clima de convivencia positiva. A coordinación interinstitucional sempre supón un avance importante, sobre todo en casos como este de loita contra o acoso, xa que vai permitir unha abordaxe integral que, sin duda, vai a contribuir
a mellorar a resposta ante os posibles casos que poidan xurdir grazas á participación de todos os axentes implicados, como son as administracións públicas, as institucións, os centros educativos, en xeral toda a comunidade educativa. Ademais, a maiores deste convenio, como está previsto tamén que se aprobe un decreto para dotar a esta rede dunha estrutura e regular o seu funcionamento, lóxicamente este convenio terá unha maior solvencia e unha maior solidez. A adhesión, polo tanto, a este convenio permitirálle ao noso Concello asumir un papel activo nun tema tan importante como é a loita contra o acoso escolar, ademais de facilitar a colaboración entre os centros educativos, os nosos servizos sociais, entidades e outros recursos comunitarios que poida haber, así como participar o Concello nestes espacios de coordinación que se establezan e contribuir ás actuacións consensuadas. Ao mesmo tempo, o noso Concello poderá recibir apoio técnico se fose necesario para diseñar e planificar iniciativas frente ao acoso escolar e ao ciberacoso, reforzando así a capacidade de resposta ante os eventuais casos que, como dixen, poidan xurdir e, sobre todo, en materia de sensibilización e prevención. Polo tanto, isto, ademais, conta con todos os informes favorables, polo cual ten todo o noso apoio. Moitas gracias. Señor Espinosa. Boa noite a todos e a todas. Darlle tamén a benvida á nova interventora sobre o tema, visto que este convenio non conleva obrigas financeiras por parte do Concello, é un tema tan importante como a loita contra o acoso escolar, anunciamos o noso voto favorable. Unha pregunta que sí que quero facer, xa que pensamos, e falo xa como membro dunha AMPA, que toda a dotación na loita contra o acoso escolar é necesaria. No punto D dos compromisos da Consellería de Educación fala de dotar de puntos laranxa aos concellos que soliciten. Ten pensado o Concello solicitar a habilitación destes puntos laranxas? Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señor Oulego. Gracias. Boa noite outra vez. Ben, a loita contra o acoso escolar é unha prioridade absoluta. Falamos dun problema real, grave, que afecta directamente aos nosos nenos e nenas, a familia e o conxunto da sociedade. E, por tanto, todo o que sexa avanzar en prevención, detección e intervención merece ser tomado moi en serio. O que hoxe se trae a este pleno é a adhesión a un convenio entre a Xunta FEGAMP e a Rede de Concellos contra o acoso escolar, un convenio que ten como obxectivo mellorar a coordinación, reforzar a prevención e apoiar os centros educativos. Creemos que é positivo porque favorece, como xa se dixo, a coordinación institucional, o intercambio de información e dar unha mellor resposta ante situacións de acoso. Se encardina dentro das políticas da Xunta da Estrategia Galega de Convivencia Escolar e o Plan Integral polo Acoso Escolar e o Ciberacoso Escolar, todos eles centrados en prevención, detección e intervención, e salientar así mismo tamén que a adhesión non ten custo para as arcas municipais, permite estar dentro da rede e pode facilitar futuras actuacións. Por lo tanto, conta con todo o noso apoio. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señora Martínez. Nada, a pregunta que me fixo Alexandre é dicir que no CEIP a Maía, no CEIP de Bentín e no CEIP de Agro do Muiño xa existen estes puntos. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Señor Espinosa. Señor ninguén. Procedemos entonces a votar o punto. Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 9, que é a aprobación inicial da modificación do regulamento regulador do programa Xantar na Casa do Concello de Ames. Ten a palabra a concelleira, a señora García. Moi boa noite a todos e a todas. O que traemos hoxe ao pleno é unhas modificacións da nosa regulación para o servicio de xantar na casa. A nova regulación o que quere introducir uns novos requisitos ás persoas para conseguir o servicio cheque e para que a situación sexa o máis xusta posible. Os cambios contribúen a mellorar a calidade de vida e da autonomía, aliñándose con principios de equidade e solidaridade que deben de rexer nas políticas sociais municipais. Ademais, reforza o compromiso do Concello con un modelo de atención que vai centrado nas persoas
garantindo que os recursos públicos sexan empregados con maior responsabilidade. Nos últimos meses, como todos ben sabemos, produciuse unha subida generalizada dos nosos precios dos alugueiros e dos custos que van asociados a unha vivenda habitual. O incremento está a afectar de forma especial aos nosos maiores e en situación de vulnerabilidade, que constitúen o noso principal perfil de beneficiarios do servicio de xantar na casa. A vivenda, polo tanto, sería un gasto estructural e incluíble que condiciona de maneira determinante a nosa capacidade. Co cal, unha das modificacións que se traen para a aprobación inicial posterior publicación para as seguintes alegacións sería, por un lado, a modificación de 2 anexos na tramitación da axuda e, por outro lado, ter unha valoración de cuantía de vivenda que se podería reducir nun coste de hasta 350 euros mensuais. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijóo. Bueno, aquí o que se propoñen son 2 modificacións do regulamento do programa Xantar na Casa. Por un lado, incluir na valoración de capacidade económica unha deducción por vivenda de un máximo de 350 euros mensuais e, por outra, a unificación dos anexos 1 e 12 co fin de clarificar a documentación que debe presentar. Como ben intentou explicar a concelleira, recóllese no informe técnico a necesidade de adaptar a regulación do programa Xantar na Casa ás realidades actuais das persoas maiores e ou en situación de dependencia do noso Concello. O anterior regulamento é certo que non recollía con precisión criterios que garantiran unha asignación xusta e eficiente deste recurso e, polo tanto, é necesario implementar ou incorporar uns criterios máis claros. Lóxicamente, os regulamentos están para modificalos según se vaya vendo como van funcionando. Esta modificación, ademais, como tamén indicou a concelleira, ven avalada por un balance feito polo propio persoal técnico dos servicios sociocomunitarios básicos do noso Concello, que aconsella por recoller no texto do regulamento determinadas cuestións técnicas e sociais que non estaban recollidas. E unha delas é, lóxicamente, estos incrementos que se están a producir tanto no alugueiro das vivendas como nas cuotas que teñen que pagar de hipoteca. E, polo tanto, parecenos moi acertado incluir estas 2 modificacións e anunciamos xa o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Por parte do PNG, señor Espinosa. Consideramos que os cambios que se traen a pleno para a súa aprobación inicial, ao vir dun balance efectuado polo persoal técnico, son correctos e útiles para poder ir facendo pouco a pouco uns servizos máis progresivos no seu custo e no seu acceso por parte dos usuarios e usuarias coas rendas máis baixas. O único a indicar a maiores, para que quede constancia, é que, como informou a concelleira na comisión informativa, que existe lista de agarro nun servizo tan imprescindible, lembremos que vai orientado literalmente a persoas maiores, dependentes ou con discapacidade que teñen limitada a súa autonomía para mercar ou cociñar ou persoas en situación de exclusión social. Nun servizo tan sensible non nos gusta nada que esa lista de agarre. Consideramos que debe facerse todo o posible por reducila. Obrigado. Moi ben, moitas gracias, señor Oulego. Ben, boa noite outra vez. Ben, o programa Xantar na Casa é un programa fundamental para permitir unha alimentación adecuada e favorecer a autonomía persoal de moitas persoas, sobre todo maiores. Sin duda, esta medida é algo positivo. A modificación que hoxe traemos a pleno ten un obxectivo claro, que adaptar a ordenanza á realidade actual, especialmente o incremento do custo da vivienda. E faino introducindo unha medida relevante neste tope de un máximo de 350 euros no cálculo da capacidade económica, atendendo os pagos de alugueres e hipotecas. Dentro do noso grupo entendemos que o sentido desta medida, como decimos, é positivo. É evidente que o custo da vivienda subiu de maneira significativa, afecta especialmente a persoas maiores e vulnerables, pero queríamos facer tamén algunhas consideracións. A primeira é que, sen deixar de ser algo positivo,
E ben é certo que se faga, pero quizás poda chegar tarde, porque isto non é un problema novo, non é de fai meses, como se dixo aquí. O problema do aumento dos alugueres e do custo da vivenda xa é algo que leva moitos anos crecendo de maneira exponencial. O segundo, que o límite de 350 euros está ben, pero bueno, hai que ver hasta que puntos pode quedar corto en relación á realidade do mercado de AMES, sobre todo en núcleos como Milladoiro e Bertamiráns. Existe o risco de que este criterio poda, precisamente neste contexto al alza, quedar desactualizado en pouco tempo. E o terceiro e máis importante, que estamos atacando as consecuencias, é realmente non o problema de fondo, que é o aumento do custo da vivenda, a presión económica sobre as persoas maiores e, sobre todo, a necesidade de unha planificación máis amplia en políticas sociais e planificación urbanística. Deixando isto que queríamos puntualizar, dende logo, imos votar a favor da medida porque consideramos que é moi positiva. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señora García. Moitas gracias. Procedemos entonces, se non hai segunda quenda, a votar. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias. Bueno, temos, como saben, hai un punto por urxencia que vamos a facer agora, antes da parte non resolutiva, tal e como lle trasladei aos portavoces no día de onte, creo recordar que foi, debido a que o orzamento non tuvo alegacións, entonces xa está publicado e entra en vigor, hai que facer unha serie de cambios no orzamento prorrogado que se había feito a inicio deste ano. Entonces, vamos a votar primeiro a urxencia do punto 10º neste caso, que é a anulación de modificación sobre o orzamento prorrogado. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Espazo común? Abstencións non hai ninguna. Moitas gracias. Abrimos entonces agora unha quenda de intervencións. Ten a palabra a concelleira de Economía e Facenda, señorís. Boa tarde, noite a todos e a todos. Pouco máis me queda engadir despois da explicación que dou xa o señor alcalde, pero, bueno, como ben saben, este mércores xa foi publicado no boletín oficial da provincia a aprobación definitiva do orzamento municipal para este 2026, co cal este goberno xa dispón de crédito para poder traballar xa con uns fondos realistas, non? Mentras non estaba aprobado este orzamento municipal, o que tivemos que facer foi traballar sobre o orzamento prorrogado do 2024 e, mediante operacións de transferencias de crédito, cubrir aquelas partidas que non estaban contempladas, como podía ser o AMES Digital Water, proxectos de EDIL, a subvención das comunidades enerxéticas, entre outros. Entón, estes créditos incrementados incluiríanse nos orzamentos do 2026 e habería unha duplicidade, salvo a excepción dos 25.000 euros das comunidades enerxéticas, que si non se contemplan no orzamento do 2026, e esas sí se manterían. Tendo en conta a información tamén recollida nos documentos do expediente, procedería a anular estas modificacións aprobadas sobre o orzamento do 2024 e así xa traballar co do 2026. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda de intervención. Señor Feijóo. Bueno, dende Espazo Común non imos a debatir este punto e, ademais, imos a absternos na votación porque, como xa comentei en outras ocasións, non todos e todas temos dedicación nin tempo para poder examinar os tempos que os puntos que se traen pola urxencia a este pleno como nos gustaría e, polo tanto, como sería desexable. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Sí, bueno, ben, como explicou tanto o alcalde como a concelleira, é un trámite que hai que facer, dado que entrou en vigor o orzamento e que a finalidade que ten é, sobre todo, evitar duplicidades. Entón, vendo que hai informes favorables, adiantamos o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Aulego. Sí, moi boa noite outra vez. Ben, na liña do que xa se dixo, é un trámite formal que hai que facer, como moi ben se explicou, pouco máis poden adir, entón adiantar o voto a favor. Señoras e señorís. Nada, agradecer o voto favorable dos compañeiros. Procedemos entonces á votación. Votos a favor. Grupo Popular, BNG e Grupo Socialista. Votos en contra. Abstencións. Espazo común. Pasamos entonces agora ao punto 11º, que é a moción do Grupo Municipal Popular de Ames pedindo o arranxo do paseo fluvial de Bertamiráns. Ten a palabra a señora Agra.
Boas tardes, noites a todas e a todos. En primeiro lugar, darlle a benvida a nova interventora e deseaslle moita sorte. O Paseo Fluvial de Bertamiráns constitúe un dos principais espazos naturais de lecer e esparecemento do Concello, sendo ademais un enclave de grande valor ambiental vinculado ao río Sar e un lugar de referencia para a veciñanza e visitantes. Dende fai anos, este espazo presenta un evidente estado de deterioro e abandono, con múltiples deficiencias que afectan tanto a súa seguridade como a súa correcta conservación. O Grupo Municipal do Partido Popular de Ames leva anos denunciando esta situación e reclamando actuacións concretas por parte do Goberno local. Así, xa no ano 2016, o Partido Popular instaba ao tripartito a limpar e manter o paseo fluvial de Bertamiráns en óptimas condicións. No ano 2017, aprobouse por unanimidade unha proposta na que se pedía realizar un plan de actuación no entorno do paseo fluvial de Bertamiráns para reparar elementos externos á conca do río, tales como papeleiras, bancos, muros de contención, fontes, etc. Tempos despois, no ano 2022, advertía da degradación progresiva do paseo, incluindo riscos derivados da caída de árbores e de falta de mantemento, solicitando a elaboración dun estudo técnico e a execución de obras de mellora. Posteriormente, no ano 2024, o Partido Popular volveu insistir na necesidade de actuar, denunciando problemas graves como vertidos de augas fecais procedentes dun colector en mal estado, así como abandono generalizado de vegetación, deficiencias na iluminación e unha imaxe impropia de espazo público destas características. Ademais, nos últimos tempos, producíronse episodios de contaminación no entorno do paseo fluvial, con presencia de residuos, lodos e malos cheiros, o que evidencia a falta de control e mantemento desta zona. Mas as reiteradas advertencias, preguntas en pleno e propostas realizadas por este grupo municipal, a realidade é que o paseo fluvial de Bertamiráns continúa presentando importantes carencias, o que demostra inacción e falta de planificación do Goberno municipal. Esta situación non son deterioro un espazo natural de grande valor, senón que tamén supón un risco para a seguridade das persoas usuarias, afecta negativamente a imaxe do Concello e limita o potencial deste entorno como zona de lecer saludable e sostible. Por todo o anterior, resulta imprescindible unha actuación integral, planificada e urxente. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Ames propón ao Pleno de Acción dos seguintes acordos. Primeiro, instar o Goberno Municipal a realizar de maneira inmediata unha inspección técnica completa do paseo fluvial de Bertamiráns, identificando todas as deficiencias existentes en materia de seguridade, infraestructuras, saneamento e medio ambiente. Segundo, redactar e executar no prazo máis breve posible un plan integral de rehabilitación do paseo fluvial que inclúa, cando menos, reparación de camiños, pasarelas e mobiliario urbano, adecuación e mellora de iluminación pública, limpeza, desbroce e mantemento de vegetación, reposición de elementos deteriorados ou inexistentes e mellora da accesibilidade. Terceiro, actuar de forma urxente sobre as infraestructuras de saneamento, en especial sobre colectores e puntos susceptibles de vertidos, garantindo que non se produzcan filtracións nin vertidos ao paseo nin ao río Sar. Cuarto, implementar un plan de mantemento periódico do paseo fluvial, con actuacións programadas que eviten o deterioro progresivo. Quinto, establecer medidas de vigilancia e control ambiental, en coordinación cos organismos competentes, para prever e actuar ante posibles episodios de contaminación. E, por último, dar conta trimestralmente ao pleno do grao de execución destas actuacións. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda de intervención. Ten a palabra a señora Feijóo. Dende Espazo Común anunciamos xa o noso apoio a esta moción e facémolo dende o sentido común e, sobre todo, pensando no interese xeral da veciñanza. Como todos e todas sabemos, temos a gran sorte no Concello de contar en Bertamiráns con esta fantástica área, un lugar de encontro, de lecer, ligado ao río Sar, polo que, se este espazo está cuidado, gañamos todos e todas como Concello, pero se está descuidado tamén perdemos todos e todas. Ademais, esta non é unha demanda nova, falamos dunha reclamación da veciñanza e tamén deste pleno dende hai moitos anos. De feito, tal e como se recolle na moción, pois xa houbo acordos previos aprobados por unanimidade para actuar neste ámbito que, lamentablemente, pois non chegaron a materializarse. Isto fai aínda máis necesario pois pasar das palabras aos feitos. E a realidade é que levamos anos pois arrastrando problemas de mantemento, de seguridade e mesmo de salubridade que afectan tanto ao propio paseo como ao río. Polo tanto, non estamos a falar pois dunha cuestión puntual, senón dunha situación prolongada no tempo que preocupa a veciñanza e, ademais, limita o potencial deste espazo. Creemos que actuar aquí non é só unha cuestión estética, senón que, ademais, é unha cuestión ambiental, social e de responsabilidade institucional. Polo tanto, recuperar e manter este paseo fluvial e apostar pois pola calidade de vida, polo respecto ao río, ao medio ambiente e ao benestar dos veciños e veciñas. Por iso consideramos razoables e necesarias as medidas propostas, especialmente no que ten que ver cun plan integral e cun mantenimento continuado que evite pois volver a esta situación no futuro. Agardamos que esta moción sirva desta vez pois para dar un paso adiante, pero un paso real. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Sí, moi
anos pois sendo testemunhas como un dos maiores atractivos desta vila, que ademais é o pulmón verde, leva anos pois degradándose e deteriorándose. De feito, entre as achegas que nos lle fixemos o goberno do Partido Socialista para este pos-2026 figuraba o proxecto de mellora do paseo fluvial de Bertamiráns. Estamos a falar dunha área de 63.000 metros cadrados. O seu acondicionamento realizouse xa hai máis de 20 anos, dotando, por certo, o noso Concello dun premio arquitectónico do galardón San Telmo á obra civil no ano 2004, e dende aquela nos consideramos que efectivamente non recibiu todo o mantemento que precisaba. Certo é que se falamos do paseo fluvial temos que falar do río Sar e das súas ribeiras. E aquí é onde entran competencias da Xunta de Galicia, concretamente de Augas de Galicia. Polo tanto, aínda que adianto que vamos a votar a favor desta moción, pois votamos en falta algún que outro punto de acordo que comprometera a Xunta de Galicia a actuar de xeito máis contundente na mellora dos nosos ríos e concretamente do río Sar e das súas ribeiras. Polo tanto, agardamos que se materialice canto antes o recollido nesta moción e aproveitamos tamén para decirlle ao Goberno do Partido Socialista que agora que xa teñen en vigor o orzamento para este ano, que sobre todo nas zonas en que agora mesmo están esas barandillas representando un perigo real, dado que é unha zona moi transitada por familias, por nenos, que sobre todo, como digo, en donde hai un perigo inminente, que o arranxen o antes posible para que non teñamos que lamentar danos. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o señor Nieto. Boas noites unha vez máis. Ao Grupo Municipal Socialista de Ames, antes de debatir este punto, gustaría presentar unha emenda. Vou vos dar unha copia a cada grupo. Gracias. Paso a dar lectura da mesma. Dende o Grupo Municipal Socialista propoñemos incluir a seguinte proposta de acordo: instar a Xunta de Galicia a que proceda con carácter prioritario a redacción e execución do proxecto de mellora da rede de colectores e a ampliación da depuradora de Sisalde, en cumprimento do compromiso asumido pola súa presidencia en setembro do ano 2024, co fin de posibilitar que o Concello de Ames poida planificar e desenvolver actuacións de relevancia no treito do paseo fluvial. Non sei se se vota ahora antes a emenda, despois, moi ben. Entón vou dar un pouquiño de explicación ao que pasa no paseo fluvial. Primeiro, decir que o Partido Socialista, o Goberno, vai a votar a favor deste punto. Esperemos que esta emenda sea aprobada porque eu creo que lle dá todo o sentido do mundo. E vou explicar por qué. No punto terceiro da moción que presenta o Partido Popular de actuar de forma urxente sobre as infraestructuras de saneamento, se o Concello actuara sobre estas infraestructuras estaríamos empezando, como se suele decir, a casa polo tellado. E digo por qué. Ahora mismo, se estamos con un estudio desde a Xunta de Galicia con unha nova depuradora que non sabemos nin a dimensión que vai a ter, nin a dimensión dos colectores, e ademais vai a incluir os colectores xerales, e non sabemos hasta onde van a chegar, pois temos un problema se nós facemos uns colectores no paseo fluvial sin saber a onde temos que ir. Falando desto, tamén me gustaría reseñar que está moi ben falar e é correcto que estes colectores verten o río Sar e o arrego dos pasos, pero non explicamos o problema, porque o problema ven de varios factores. En primeiro, estes colectores reciben moita agua blanca, moitos edificios verten as súas aguas pluviales a fecales, o que conleva isto un colapso do colector. Pero o colapso principal ven pola depuradora, unha depuradora no que seu momento estaba pensada para unhas 17.000 personas e ahora mesmo verten nesa depuradora máis de 24.000. E ainda por encima con un problema añadido, a depuradora non verte por gravedade, é dicir, non chega os residuos orgánicos á depuradora e verte por un bombeo. Cando colapsan os colectores porque chega demasiada agua blanca e chega demasiado vertido a unha depuradora que non é capaz de acollela toda, o bombeo non bombea a suficiente cantidad e eses residuos, como se suele decir, volven para atrás
e fan que cheguen e salgan polos puntos máis débiles, porque non sale só no paseo. Sale tamén en Avenida da Maía e sale tamén en Travesía da Peregrina. Polo tanto, actuar de forma urxente sobre as infraestructuras de saneamento é correcto, pero creemos que unha vez que a Xunta se comprometeu a facer esta redacción do proxecto de depuradora e de colectores xerais, sería o máis indicado seguir con eles, esperar a ver que depuradora fan, que dimensións teñen estes colectores que fan falta e que dimensións ten a depuradora. En canto ao mantenemento, este Concello ten unha empresa contratada para mantenemento de zonas verdes que fan mantementos continuos. Eu teño os partes de traballo desta empresa do mes de marzo, onde todos os días se están facendo algún tipo de traballo polo paseo fluvial. Tamén neste contrato ten unha cantidade económica para a reparación destas pezas de madeira, outro tipo de reparación, pero é verdade, non é suficiente. E sabemos que non é suficiente. Por iso, como dixen ao principio, vamos a aprobar esta moción, inda que nos gustaría que esta emenda fose incluída. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Agra. Bueno, está claro que o Partido Popular non podemos presentar unha moción frente ao Partido Socialista e o BNG sin que a Xunta entre en xogo. Pero, bueno, en primeiro lugar, contestar de Escarlata, que no punto 5 xa poñemos en coordinación cos organismos competentes, co cal xa entendemos que, por suposto, ten que estar a Xunta de Galicia e, por suposto, non temos ningún problema en incluir a emenda do Partido Socialista con respecto á Xunta de Galicia, pero vostedes poñen instar a Xunta de Galicia que proceda con carácter prioritario a redacción e execución do proxecto de mellora da rede de colectores e ampliación da depurada de Sesalde en cumprimento do compromiso asumido pola súa presidencia en setembro de 2024. Pareceme moi ben que se cumpla, por suposto, pero que vostedes, como ben dixeron os meus compañeros, e xa dixemos nos na moción, levamos xa desde os 2016 pedindo labores de limpeza, pero que no 2017 aprobamos xa unha moción por unanimidade de todos os grupos e no paseo fluvial apenas se fixo nada. Entón, bueno, máis do mismo, que a Xunta de Galicia faga o que teña que facer, pero vostedes como goberno, eu creo que xa é a hora de que o paseo fluvial de Ames pois volva a ser ese paseo que, como ben dixo a compañeira do BNG, pois levou o premio fai xa 20 anos. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Señora Pampín. Nada, eu para rematar simplemente suscribo as palabras da voceira do Partido Popular, que a Xunta de Galicia faga o que ten que facer e que o Goberno do Partido Socialista faga o que ten que facer. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto. Quería agradecer ao Partido Popular que aceptase esta emenda a esta moción, pero tamén me gustaría explicar que está pasando no paseo fluvial, creo que todos o sabemos, porque é unha zona inundable e, ainda por encima, preparada para inundarse. Polo tanto, madeira, inundación, ainda por encima, a madeira non ten protección, quero dicir con isto que está enterrada. Ainda que fixéramos un mantenemento dunha pintura especial, só por capilarización, por dentro estaría chupando igual humedade. Unha vez que agradecín, que din as miñas explicacións, que contei que pasa na depuradora, que contei que pasa nos colectores, unha vez máis, agradecementos e vamos a votar a favor desta moción. Moi ben, moitas gracias, señora Agra. Bueno, só dicir que non me vale de excusa. Eu creo que estamos todos de acordo que o paseo fluvial de Ames, a verdad, dá un pouco de vergonza. Mesmo outro día, coa carreira de orientación, pois quedaba demostrado. A xente correndo por ali estaba nun estado, home, a como realmente é o bonito que é e do que podemos presumir aquí en Bertamiráns. Bueno, pois eu creo que o mantemento xa vai sendo hora. Nada, agradecer o voto a todos os compañeros. Moi ben, moitas gracias. Procedemos a votar o punto. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Que é moción do Grupo Municipal do BNG de Ames para a cesión e posta en valor das parcelas do patrimonio municipal do solo non alleadas para a promoción de vivenda. Señora Pampín. Ben, o Concello de Ames iniciou un procedemento de allamento de 5 parcelas pertencentes ao patrimonio municipal do solo destinadas á construcción de vivendas plurifamiliares, coas referencias que figuran aí, nas rúas que aí figuran. Vou a resumir, unha vez finalizado o prazo, constatouse que só se presentou un licitador
para un dos lotes, o lote 5 concretamente, quedando, polo tanto, sen allear a maioría das parcelas ofertadas. O resultado da poxa, promovida polo Concello de Ames, puxo de manifesto a súa incapacidade para dar resposta á necesidade de vivenda existente no municipio, ao non presentarse prácticamente empresas licitadoras, malia a evidente demanda real de vivenda por parte da veciñanza. Neste contexto, resulta necesario reorientar o destino destas parcelas cara a políticas públicas de vivenda, priorizando solucións que garantan o acceso a unha vivenda digna. A vivenda de protección autonómica xorde co obxectivo de garantir o acceso da cidadanía a unha vivenda adecuada en condicións económicas máis asequibles, constituindo unha ferramenta clave das políticas públicas de vivenda. Entre as medidas que dende o BNG consideramos necesarias están encamiñadas para optimizar o uso do solo público, para dar resposta á realidade social do municipio e contribuir a fixar poboación, especialmente entre a xente nova. Por todo o exposto, o Pleno do Concello de Ames pedimos que se adopten os seguintes acordos. Instar ao Goberno municipal a destinar as parcelas de patrimonio municipal do solo que quedaron desertas na poxa a algunha das seguintes finalidades de interese social. A súa cesión á Xunta de Galicia para a promoción de vivendas de protección autonómica ou de vivendas de integración social, a promoción da súa licitación ou cesión en condicións favorables que permitan a participación de promotores privados para a construción de vivendas de protección oficial, garantindo, en todo caso, a limitación de prezos e o acceso á vivenda pública. No punto 2, garantir que calquera das opcións adoptadas priorice o acceso á vivenda, especialmente da mocidade, persoas con baixos ingresos e colectivos en situación de vulnerabilidade. E, por último, dar traslado deste acordo á Xunta de Galicia, así como servicios municipais competentes en materia de urbanismo. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, pois no mesmo sentido que na moción anterior, desde Espazo Común anunciamos tamén o noso apoio a esta moción e facémolo pois unha vez máis dende a responsabilidade e pensando sobre todo no interese xeral. Efectivamente, pois vemos como a vivenda, unha vivenda digna, unha vivenda asequible, pois está a converter nunha das principais preocupacións xa non só na contorna, senón tamén no noso concello. A subida continuada dos prezos do alugueiro e a escaseza da vivenda disponible pois están a dificultar enormemente que moitas persoas, especialmente xente moza e familias, poidan desenvolver o seu proxecto de vida. E, como decía, esta realidade que antes parecía máis propia de outros concellos xa se estendeu tamén ao noso. Unha necesidade que xa viñamos vendo nos últimos anos, sobre todo esa dificultade para acceder á vivenda de persoas ou familias con menos recursos, e si ben é certo que se foron poñendo en marcha nos mandatos anteriores iniciativas neste sentido, como, por exemplo, a adhesión ao convenio de vivendas baleiras da Xunta ou a negociación co Banco Santander para incorporar vivendas para uso social e mesmo neste mandato ca cesión de parcelas á Xunta para a construción de vivendas de protección, medidas que foron dando resultados positivos, pero tamén non é menos certo que outra das iniciativas posta en marcha, como se recolle na propia moción, non deu os resultados agardados, quedando parcelas, como ben explicaba a voceira do BNG, sin comprar na poxa. Algo que, aínda que esperado, si se aproveita ben, pode dar unha nova oportunidade para facer as cousas mellor e se desde este goberno se plantexan a reorientar a súa política en materia de vivenda. Dende Espazo Común, polo tanto, compartimos totalmente a idea de apostar por estes modelos que prioricen o interese público, facilitando o acceso á vivenda e, sobre todo, poñendo en valor uns recursos que son de todos e de todas. Creemos que o importante agora é avanzar, aprender do que non funcionou e, sobre todo, buscar solucións máis eficaces que respondan á realidade actual da veciñanza. Por iso consideramos que esta proposta vai nunha boa dirección e, polo tanto, merece o apoio deste pleno. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Señor Beiroa. Bueno, boa noite outra vez.
Hoxe o BNG o que trae aquí é unha moción dun tema que é importante, un tema que puxo xa no tabuleiro da mesa fai moito tempo a Xunta de Galicia traballando dende o minuto 1 por unha necesidade que había, que se palpaba na rúa. Esa necesidade pois era a demanda de vivenda, unha necesidade de vivenda que non se daba cuberto e foi pois a Xunta de Galicia quen, dende fai moitos anos xa, nos últimos anos, dende antes da pandemia, empezou a traballar para intentar solucionar ese problema. E temos neste Concello pois unha boa mostra de todo ese traballo que leva feito. Fai non moito tempo, fai agora un ano, firmouse a cesión de varias parcelas do Concello que integraban o patrimonio público do solo á Xunta de Galicia, ao Instituto Galego de Vivenda e Solo, agora chamado Sociedade Pública de Vivenda de Galicia, pero é o mesmo, de varias parcelas, concretamente 6 parcelas que sumaban un total de 4.400 metros para posibilitar por parte da Sociedade Pública de Vivenda Pública de Galicia a construción de 218 vivendas no noso Concello. Con estas 218 vivendas prácticamente se cubriría a totalidade da demanda existente, porque lembremos que para poder acceder a unha vivenda con algún tipo de protección pública, pois se require como requisito, da igual o tipo de protección pública que sexa, estar inscritos no Rexistro Único de Demandantes de Vivenda de Galicia. Según os datos do 27 de abril de 2026, hai 280 persoas inscritas no noso Concello neste rexistro, as cales serán as únicas que poderán acceder a estas 218 vivendas que está construindo a Xunta de Galicia no noso Concello. Polo tanto, entendemos que quen dá resposta e poñemos en valor, aínda que sexa do mesmo partido, se fose de outro partido político, poñeríamoslo igualmente en valor, como facemos sempre. Quen está solventando o problema da vivenda en Galicia e no noso Concello pois é a Xunta de Galicia. Agora o que trae o grupo do BNG pois é unha moción destas oportunistas que trae habitualmente cando parece que tenen que falar dun tema que se fala na sociedade a toro pasado, pois traen unhas mocións que piden cousas sin moito sentido. Traen unha moción con ocasión, como todos sabemos, decía a concelleira de Economía que o pasado mércores entrou en vigor o orzamento municipal. Nese orzamento pois se preveía o allamento de varias parcelas, concretamente 5 parcelas que integraban o patrimonio público do solo, prevendo ingresar un total de 1.900.000 euros. Solamente se adxudicou a parcela correspondente ao lote 5, o resto quedaron desertas, e aproveitando esa ocasión, pois o BNG o que trae é unha moción que di, pois agora, como as parcelas esas integrantes do patrimonio público do solo, parece sin saber moi ben o que é o patrimonio público do solo, porque eu creo que confunden o patrimonio público do solo co patrimonio municipal, que son dúas cousas distintas, vamos a ceder ou vender estas parcelas a que nos parezca para que establezca un réxime de protección. Eu xa digo, decía ao principio, comparto e dende o meu grupo compartimos íntegramente a necesidade de paliar o problema da vivenda, pero entendemos que hai que ser coherentes e traballar como fan outras administracións, como decía anteriormente a Xunta de Galicia. E a que me refiro? Porque vostedes traen aquí unha moción que non ten moito xeito. Non ten moito xeito porque, en primeiro lugar, entre os puntos de acordo, propoñen a cesión á Xunta de Galicia para a promoción de vivenda de protección autonómica, cando, precisamente, as vivendas que teñen algún tipo de protección son as vivendas de promoción pública ou as vivendas de protección autonómica, unhas promovidas polo sector privado e outras promovidas polo sector público. E, casualmente, non sei se por descoñecemento ou polo que é, as que lle plantean ou o que pretenden que a Xunta de Galicia adique esas vivendas son as que lle corresponde ao sector privado. Ao mellor é un erro de transcripción, non o sei, pero se o que vostedes quixeran é cederlle ao Instituto Galego de Vivenda Solo, a actual Sociedade Pública de Vivenda de Galicia, vivendas ou parcelas para que promovan vivenda pública, o que deberían de poñer na moción é que estas vivendas se destinen a promoción pública, non a protección autonómica. Son dúas cuestións distintas que entendemos que por iso, compartindo, como xa digo, o problema da vivenda que hai no noso Concello, pois non debe prosperar esa moción. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o señor Fernández. Sí, moi boa noite a todos e a todas. Bueno, efectivamente, se hai unha liña continua, unha liña que identifica concellos de goberno do Concello de Ames, é precisamente a aposta desde o minuto 1 polo incremento do parque de vivendas e significativamente precisamente pola vivenda pública. O dicía moi ben aquí, bueno, neste caso Pablo Leiroa defendendo por parte do Grupo Popular esta moción. Efectivamente, nós tamén facemos un seguimento dos demandantes que está habendo nos registros públicos de demanda de vivenda pública para ir perfilando esas políticas, pero, bueno, froito dese traballo con tempo que se foi facendo coa Xunta, chegamos a este acordo que por a parte referente en Galicia a lo de outros concellos un número moi significativo de vivenda pública para destinalas a todas esas persoas con máis dificultade que teñen ao respecto.
Non solamente nos quedamos aquí, seguimos traballando nesta cuestión, mas en concreto, aquí se fala en concreto de, que estas vivendas que chegamos a un acordo coa Xunta de Galicia se concentran no Milladoiro. Quero recordar, dentro da política que se fai por parte do Concello de Ames, con datas recentes, acabamos de aprobar esa aprobación definitiva do proxecto de compensación do sector S20 aquí en Bertamiráns, un sector que xa, unha vez que aprobado definitivamente o proxecto de compensación, podía iniciarse todos os trámites de desenvolvemento, un proxecto moi ambicioso onde se contemplan 5 bloques edificativos, unhos deles de aproveitamento que corresponde en parte dele ao Concello de Ames, con aproveitamento de 2.500 metros cuadrados, do cal o 60% corresponde á vivenda pública de titularidade municipal. Por tanto, seguimos traballando nesa cuestión ao respecto, xa por non decir todo ese abano importante de licencias que levamos concedidas ao longo deste ano, tanto de vivenda residencial como de vivenda unifamiliar, que somos un dos grandes impulsores a nivel de Galicia. Quero recordar que, según os datos do Consello Galego de Arquitectura, en concreto no ano 2025 fomos solo un grupo de concellos moi reducido os que aprobamos o 73% dos proxectos visados, entre eles o que son as grandes cidades, Vila García, Oleiros, Ames e Sanxenxo. Curiosamente, Santiago non. Entonces, eso tamén eu o quero enlazar en certa medida porque, efectivamente, está moi ben traer estas mocións xenéricas, dicendo que hai que apostar pola vivenda pública, o acceso a demais, a xente nova, en prezos asequibles, pero tendo en conta que hai un grupo propositivo desta moción, eu boto de menos aquí exemplos que nos orienten de por onde ir. Porque non vexo ningún. Non vexo ningún en concreto respecto de onde goberna o BNG, elementos exemplarizantes na liña desta moción que se le ven ao respecto. Nese sentido, como digo, nós vamos a seguir traballando nesta liña, unha liña que está dando resultados, vamos a seguir incentivando esta colaboración, efectivamente, público-privada coa Xunta. Neste sentido, xa o propio alcalde xa tivo contactos co propio presidente da Xunta, que en atención a esa modificación a través da Lei Complementaria aos Orzamentos da Xunta de Galicia para o 2026 ábrese a posibilidade da colaboración pública-privada ou bien de iniciativa privada en réximen de vivenda protegida para aluguer, de establecer espazos de vivenda colaborativa, ben para xente nova, ben para xente maior, que permitan desenvolver esos espazos residenciais para todos estes colectivos. Nese sentido, estabas traballando xa nun proxecto para presentar a Xunta de Galicia, o fixo o alcalde, para precisamente explorar todos os abanos de posibilidades que permitan a todos os colectivos acceder a unha vivenda axeitada. Por tanto, neste sentido, nos coincidimos en que non lle acabamos de ver moito sentido a esta moción. No punto 2, por exemplo, dice de garantizar calquera das opcións adoptadas que periodice o sexo da vivenda. Claro, é unha moción para a vivenda. E despois tamén salientar, por unha parte, non me quero esquecer que, si ben é certo que quedaron estas parcelas baleiras respecto da poxa, si temos persoas interesadas que ben sexa pola a súa propia proxección, o establecemento da súa política de vivenda ou a súa política empresarial neste respecto, non concurriron a este procedimento, pero si están interesados en 2 ou 3 parcelas das que temos aquí, e máis a semana que ven vamos a reunirnos con estas persoas para ver de tratar de impulsar novamente este procedimento e para licitalo. Por tanto, creo que nese sentido, si ben neste momento quedaron así, estamos no momento correcto e, lóxicamente, por parte do Goberno vamos a seguir insistindo nesta línea de vivenda social. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha... perdón, non. Señora Pampín, ten a palabra vostede, disculpe. En primeiro lugar, contestarlle aos compañeiros e as compañeras do Partido Popular que me fai gracia que debatemos sobre o paseo fluvial e recriminan que sacamos a Xunta a relucir. Pois aquí temos unha moción que non é unha moción tipo, unha moción que está centrada no noso Concello en Ames e nun dos problemas que máis afecta a nosa veciñanza, e vostede xa na primeira frase fala do fantástica que é a Xunta de Galicia. Entón, a verdade é que me sorprende
que para un lado sí, pero para outro non. Despois, referíronse tanto o señor Beiroa como o señor Fernández a ese rexistro. Eu non sei se vostedes o saben, pero os demandantes nese rexistro inscríbense de acordo a varias prioridades. Hai prioridade 1, prioridade 2, prioridade 3. Seguramente estades falando dos que puxeron como prioridade 1 o Concello de Ames, pero hai xente que o mellor o ten como prioridade 2 ou como prioridade 3. Non sei se o saben e se o tuveron en conta na exposición do seu argumentario. A min a verdade é que me gustaría ter empezado por aí, pero empecé lendo a moción e gustaríame centrarnos en que estamos falando dun dereito humano fundamental, esencial para a dignidade, a seguridade e o benestar, e non como unha mercadoría, que é nos términos que moitas veces falan vostedes. De feito, na Constitución española, no seu artigo 47, establece que todos os cidadáns teñen dereito a desfrutar dunha vivenda digna e adecuada, obrigando os poderes públicos a promover as condicións necesarias e regular o solo para evitar a especulación. Eu creo que se todos os grupos desta corporación tivéramos interiorizadas esas cuestións, o mellor o debate sería outro e o apoio a esta moción sería unánime. Pero creo que non está de todo claro. No acordo de orzamentos para este ano 2026, que nós, o BNG, lle presentamos ao Partido Socialista, preocupados pola situación de vivenda en Ames, propuxemos varias cuestións en materia de vivendas. Entre elas estaba reservar unha porcentaxe para a construcción de vivenda pública nas 5 parcelas de titularidade municipal que o Concello pon á venta mediante o sistema de poxa e ou condicionar o prezo das vivendas no caso de promotoras privadas. Non foi aceptado este punto, pese a que, por moito que digan outra cousa, a Lei de Contratos Públicos permite paralizar un proceso en virtude do interese público antes da súa adxudicación. Vostedes decidiron seguir adiante e vender titulares contando todo o que iban a facer cos cartos que iban a recaudar da venta desas parcelas. Entre o que dicían estaba a reparación dos pabillóns municipais, a creación dunha zona verde no Milladoiro no entorno da Rúa do Pego, a adquisición de parcelas privadas en Agro do Muiño para ampliación de estrada e creación de aparcadoiro público. A min gustaríame que aproveiten e que nos conten cales desas cousas van a facer agora que non recaudamos todos esos cartos que se prevían recaudar. E poden dicir o que queiran, pero a poxa fracasou e non soluciona o problema da vivenda en Ames. E a explicación é clara. Ao ser o único criterio da poxa, o prezo estábase favorecendo o allamento para a vivenda os altos prezos que temos de mercado aquí no Concello de Ames, non cubrindo con iso a demanda real de vivenda para rendas medias e baixas, vendo que se as propias promotoras non acudiron a ese modelo de venda por prezo e que a demanda mayoritaria de vivenda en Ames é para rendas medias ou baixas. Falábame o señor voceiro do Partido Socialista que lle contara... Non, ese traballo teñen que facelo vostedes. Eu o que lle podo garantizar é que hai concellos no noso país do mesmo tramo poboacional que o noso apostando por este tipo de convenios. Teñen que facelo vostedes, teñen que gobernar os que están gobernando. E non lle vou a decir eu a vostedes como teñen que facelo. Nos propoñemos, de todos os xeitos, se vostedes están de acordo en actuar de xeito decidido en materia de vivenda, non se preocupe e modificamos a redacción do xeito que lle parezca máis acaído. Non temos problema. Propoñan e digan que van a facer, porque cando dixemos mobilizar vivenda baleira, dixeron non. Cando dixemos iniciar o trámite para solicitar zona de mercado tensionado, dixeron non. Cando dixemos regular as BUT, dixeron non. Contennos hoxe aquí como teñen pensado solucionar o tema. E se están en tratos con algunha promotora para esas vivendas que quedaron desertas, a min gustaríame que tamén nos conten hoxe aquí cales son as condicionantes que lle van a poñer a esas promotoras, ou as van a deixar a venda os prezos de mercado que se está vendo non son asumibles por unha boa parte da poboación. A mí me gustaríame que nos aclararan todas estas cuestións. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda, señora Feijóo.
Simplemente decir que a verdade que me apena que diante dunha moción centrada no noso Concello e ademais nunha necesidade básica da veciñanza, o dereito á vivenda, pois haxa grupos que se centren en leas políticas que antepoñan o discurso e o rédito político ao interese xeral da veciñanza. Grazas. Muy bien, muchas gracias. Señora... No. Sí. Señor Beiroa. Bueno, moitas gracias. Boa noite outra vez. Falando do que é a política de vivenda, creo que o Partido Popular puxo en riba do tabuleiro da mesa a política de vivenda porque foi a Xunta quen o fixo. A Xunta non dende agora estánse a piques de construir as 218 vivendas no Milladoiro gracias a que a Xunta de Galicia leva facendo dende fai moitos anos traballo en política de vivenda. Política de vivenda real que é a que se verá moi pronto no noso Concello. Non vou poñer exemplos de outros concellos simplemente porque o teremos aquí na porta. Falando de políticas de vivenda, xa que o BNG é tan corporativista cando lle corresponde ou cando quere poñer de exemplo gobernos do Partido do Bloque Nacionalista Galego, poucos, por sorte, en Galicia, podía poñer tamén de exemplo en política de vivenda o Concello de Santiago. O Concello de Santiago, en xullo do ano pasado, sacou o allamento de patrimonio público do solo 4 parcelas, concretamente, que tamén quedaron desertas, e sacounas nas mesmas condicións que o Concello de Santiago. Foi o Partido Popular, o voceiro do Partido Popular, o que propuxo que esas vivendas se cedesen á Xunta. Se cedesen á Xunta, como as hai que ceder, como fixo o Concello de Ames fai uns anos, cedéndoas a Vipugal, para que agora se poidan construir 218 vivendas. Traer unha moción sin saber o que se pide, non lle imos a facer nós a proposta de acordo, terán que facer vostedes que son as que atraen e as que queren poñer en riba deste pleno unha vez máis, casi todos os meses, algo relacionado ca vivenda porque do que se fala na rúa. Pero non o traen con moito xeito porque non son nin quen de saber o que queren propoñer. O Partido Popular en Santiago propuxo ben claro esas 4 parcelas que se iban a vender, que quedaron desertas, que se cedesen á Xunta de Galicia, a Sociedade Pública de Vivenda Pública de Galicia, para que construíse vivenda pública. E que votaron vostedes? O seu goberno, o goberno do BNG, en contra. Entonces, si poñen de exemplo o BNG para todo, que o fan todo maravillosamente, poñan exemplo tamén os que teñen aquí na porta da casa. Despois, en canto ao rexistro, aos datos do rexistro que lle din do 27 de abril, mire, son os datos de calquer persoa que escolleu entre as súas preferencias o Concello de Ames. A Xunta de Galicia, neste rexistro, non discirne entre se vai en primeiro, segundo ou terceiro lugar. Son aqueles que propoñen o Concello de Ames, que teñen a necesidade de vivenda con algún réxime de protección no Concello de Ames. Despois tamén trae agora aquí ao pleno, non sei moi ben por qué, o acordo ou a proposta de acordo ao que vostedes iban a chegar co goberno, proposta de acordo que, se aceptaban agora, sería maravilloso, e se non aceptasen agora, se o Partido Popular gana as eleccións o ano que ven e non acada a maioría absoluta, van a chegar iguales, ainda que non lle colla ninguna proposta. Há unha serie de propostas de incluir no orzamento que se podía paralizar a licitación desta venta de solo público, establecendo cláusulas sociais ou cláusulas tendentes a favorecer a posta e a movilización de vivenda a colectivos concretos. Mire, se vostedes quixeran propoñer iso de realidade, con feitos e non con palabras baleiras, o que terían que propoñer sería, como fixo o Partido Popular, modificar o plan xeral. Porque o plan xeral é o que establece os tipos de limitacións e vivendas que poden estar sometidas a algún tipo de réxime de protección. Non un acordo dos orzamentos que, ainda que lle estimasen esas propostas, non as iban a poder materializar e se iba a trasladar nunha serie de garantías ou de melloras para a calquera que quixese acceder a unha parcela destas para ter algún réxime máis fácil. Entón, deixen de falar de cousas baleiras e trasládense aos feitos. Trasládense aos feitos, como fai a Xunta de Galicia, con vivendas. Que xa lle digo, dentro duns anos, seguramente, ou ben un goberno de vostedes co Partido Socialista ou un goberno do Partido Popular, estarán vostedes ali para inaugurar esas 218 vivendas. Entón, sexan coherentes co que din e co que fan. Moitas gracias. Eu me pido unha cousa, por favor, que sexamos, estou volvendo a ser laxo no uso do tempo, por favor, ciñámonos o máximo posible ao tempo. Vale, gracias. Señor Fernández. Sí, exactamente. Bueno, como decía anteriormente, ao fío do comentado, nos, en principio, vamos a escoitar a todos estes interesados que, por os motivos que foran, non poderon concurrir a esta licitación para ver o interés que teñen aí, precisamente para que non queden desertas, pero establecer tamén unha cuestión que é importante cando se fixo esta poxa, é dicir que a poxa fixose por prezo, pero hai que ter en conta que era cun prezo condicionado a establecer unha reserva a favor do Concello de todos aqueles baixos terciarios dos edificios que se iban a construir a efectos de incrementar a dotación municipal para facer actividades de servicios sociais.
Por tanto, hai tamén un componente social importante máis alá da vivenda respecto aos llevamentos das parcelas. Non é simplemente a propia prestación económica, que sí que é importante para destinalo, por certo, a outras actuacións que melloran tamén o patrimonio municipal, que van a permitir precisamente esas dotacións deportivas, as zonas verdes tamén necesarias para a veciñanza, pero sí tamén incrementar as propias infraestructuras que permitiran ter esas dotacións sociais para dedicados a persoas maiores, xuventude e determinado tipo de dotacións. Por tanto, esa é a liña que vamos a seguir. O Concello de Ames vai ben, temos predicción de solicitudes de incremento da construcción inmobiliaria por os detalles que nos están chegando. Como decía, somos un concello de referencia a nivel galego no que é a cesión de parcelas a Xunta de Galicia para construir vivenda pública. A modo de exemplo, decir que o Concello de Ames cedeu 218 vivendas, Pontevedra 125, Teo 62, Carballo 75, A Coruña 100, lamentablemente Santiago ninguna, e que, por tanto, creo que esa é a liña que por parte de todos aqueles concellos que estamos comprometidos coa vivenda pública e co incremento do parque de vivenda pública que permita que a maioría das persoas que o necesiten podan acceder a unha vivenda, así o fagan. E tampouco podemos caer efectivamente na demagoxia porque tampouco hai solucións doadas nin solucións que sexan de deseño para un concello para outro que se fagan así. E quero recordar a todos, porque a todos nos compele nese sentido, que a finales deste ano, conforme os portais inmobiliarios de valoración e as axencias de calificación e de valoración inmobiliaria, viñeron a decir que Galicia pechou 2025 co precio da vivenda nova no nivel máis alto desde que existen rexistros. Isto é unha chamada de atención, é dicir, non é buscar parches de quedar ben aquí con propostas máis menos ben intencionadas de quedar ben, cando despois, como digo, temos consellos que despois non aplicamos onde gobernamos, sino que é unha chamada de atención a que todos aqueles concellos, todas aquelas administracións, na medida da posible, como se está facendo, neste caso a Xunta de Galicia, esa proposta que ten de Mallou, o procedimento que estamos facendo aquí, sexamos quen, no ámbito das nosas competencias, de tratar de desenvolver esta política. Nos así o facemos, nos así o estamos facendo coas nosas políticas e así continuaremos de cara ao futuro. Moi ben, moitas gracias. Ten a señora Pampín a palabra. A verdade é que o compañeiro Pablo Beiroa fale e poña en valor da política de vivenda da Xunta de Galicia dos últimos anos só ten dúas opcións, ou que a descoñece ou que lle minte a veciñanza. Outra cousa é o que vai a facer o señor Rueda agora mesmo, que é a tómbola da vivenda. Si, é certo, o que pasa é que usted igual cree que o que o Partido Popular da Xunta de Galicia leva prometendo nos últimos anos en materia de vivenda, vostede igual pensa que as fixeron. Pero non, só prometeron e non fixeron. Pero eu sei que agora estamos no momento tómbola da vivenda do Partido Popular e vostede está aí a tope e pareceme ben. Pero todo o anterior, dúas opcións. Ou o descoñece ou lle minte a xente. Entón, vostede me dirá cal das dúas opcións é. Efectivamente, eu estou moi orgullosa de traer unha moción do que a xente fala na rúa, como ben dixo o señor concelleiro do Partido Popular. A xente fala na rúa de que non ten acceso a unha vivenda, de que non lle chega o soldo para pagar os alugueiros que temos en Ames, e nós traemos unha moción con medidas que poidan axudar e paliar o problema que temos. Moi orgullosa. O triste son os que ou dúas ou non escoitan a xente ou a escoitan e non lle fan caso e lles dan igual os problemas da xente. Entón, de novo, dúas opcións, señor Beiroa. Ou non escoitan a xente ou a escoitan e non lle fan caso. Entón, tamén, cando queira, me responde a isto. A proposta que iba no acordo de orzamentos co Partido Socialista, como non a escoitou, o señor Pablo Beiroa, voulle a volver a repetir. Reservar unha porcentaxe para a construcción de vivenda pública nas 5 parcelas de titularidade municipal que o Concello pon á venta mediante o sistema de poxa e ou condicionar o prezo das vivendas no caso de promotoras privadas. E que agora, cando repite, eu vexo que non o tiña nada claro e por eso yo estou volvendo a ler. E, por último, decirlle ao compañeiro do Partido Socialista, o señor Víctor, que decía, eu creo que en Ames as cousas van ben, creo que en Ames o estamos facendo ben.
de novo, creo que eso non é fiel á realidade. Hai familias pagando no Milladoiro por pisos de 3 habitacións, 800 euros, levándose o soldo dun dos proxenitores prácticamente. Eu creo que eso non é poder decir que as cousas estén indo ben. Entón, por favor, digan outra cousa, digan que lle resulta moi difícil, digan o que queiran, pero, por favor, non digan que as cousas están indo ben, cando sabemos que non é unha persoa nin dúas, que son moitas familias, moitos xóvenes nesa situación. Entón, de verdade, eu creo que hai que tratar de ter un pouco máis en conta a situación de moitas persoas, que quizáis non sea a súa, nin a miña, pero é a de moitísimas persoas, por desgraza. Entón, e por último, se hai un concello que está agora mesmo desenvolvendo unha política en materia de vivenda decidida e valente, é o Concello de Santiago. De acordo? Ese é o Concello de Santiago. Así que, se queren, copien e actúen de xeito parecido en moitas cousas que vostedes poderían actuar, porque o recoñecemento de zona de mercado tensionado aínda me falta saber cal é a explicación polo que o Concello de Ames non quere iniciar os trámites para logralo. Así que pregunten e vayan facendo. Boa noite. Moitas gracias. Na verdade que non tiña pensado intervir hoxe no pleno, pero se me dan a ocasión, vou a dicir un par de palabrillas. Vou a facer primeiro dúas brincadeiras que dicía a compañeira Pilar Candocia. A primeira dicir ao señor Beiroa que se lle olvidou unha opción deso da inauguración. A mellor tamén podemos gobernar con maioría absoluta e xa non necesitamos ir acompañado de ninguén. E outro que me chocou moitísimo, o BNG citando a Constitución. Isto é verdade que fai anos que non escoito. Eu creo que non escoitei na vida que o BNG cita a Constitución. Isto xa, vamos, é para facer un vídeo desto. É verdade que podemos facer un vídeo desto. Agora un pouco máis en serio, eu quero reivindicar o traballo que se leva feito desde o Concello de Ames e desde este goberno en minoría. E quero reivindicalo porque fomos dos primeiros concellos nada máis iniciado este mandato, porque ademais así o levábamos no programa electoral, traballar para conseguir vivenda pública no Concello e para conseguir vivenda. E os froitos están aí. Os froitos están os que se conseguiron neste mandato. Somos o Concello que máis parcelas lle cedeu á Xunta de Galicia e vamos a facer 220 vivendas, ou vai a facer a Xunta de Galicia 220 vivendas nas parcelas que nós lle cedemos. E podo lle dicir neste caso que van a unha velocidade distinta da que vai habitualmente a burocracia, porque xa van iniciar e xa iniciaron as medicións na parcela grande do parking das autocaravanas e xa se están escollendo os proxectos, o proxecto das vivendas, das outras 5 vivendas que están no S16. Co cal creo que o estamos facendo ben nese sentido. E tamén teño que reconocer unha cousa. Teño que recoñecer, e xa o dixen ademais o día que firmamos o convenio coa Xunta de Galicia, onde estaba a conselleira, onde iba a vir o presidente Rueda, que ao final non pudo chegar por un problema de trens, onde teño que recoñecer que o Partido Popular, neste caso, na Xunta de Galicia, neste caso concreto, o está facendo ben. E teño que dicir, porque o dixen ali tamén, que se desatascamos estas 6 parcelas de cesión, foi gracias ao presidente da Xunta de Galicia, porque ao mellor, se fora polo tema técnico do IGUS naquele momento, igual estábamos agora mesmo discutindo eses asuntos. E o sabe o compañeiro Víctor e a arquitecta municipal que participaron na negociación desde o primeiro momento con eles. Co cal, neste sentido, digolle que o estamos facendo ben. Que hai máis cousas que facer? Sin dúda que hai moitas máis cousas que facer. Pero nós, como creemos, nós que estamos gobernando neste caso, e nos toca a nós, e somos un goberno en minoría, o que queremos facer, e temos outras previsións de futuro, para promocionar vivenda pública e privada tamén. Privada como? Desarrollando suelos, desarrollando S16 para facer unha urbanización e que se podan facer ali 900 vivendas que están proxectadas. Desarrollando ou aprobando o S20 ou aprobando o proxecto que temos de Pateiras para desarrollar en Pateiras tamén vivenda unifamiliar, pero tamén traballando desde o mermado Departamento de Urbanismo, porque tamén hai que reconocer, e é certo que o Departamento de Urbanismo está tremendamente mermado pola falta de persoal, pero afortunadamente estamos sacando cousas adiante. Co cal, eu que creo que o BNG neste caso chega tarde, e é o que máis lle fastidia. O que lle fastidia neste caso é que chegan tarde.
E agora teñen esa necesidade de dicir vamos a ver se somos capaces de superar ao goberno e dicir que nós defendemos moito a vivenda pública e chegan tarde, porque cando vostedes están pedindo isto, xa nós o estamos facendo. Na última reunión que tuven co presidente da Xunta de Galicia, por certo, recórdolle, tuven dúas nun ano, na última reunión que tuven, chegamos a un acordo para facer vivenda colaborativa neste Concello, para axudar ás persoas maiores que viven solas e para axudar tamén ás persoas xóvenes, ás persoas mozas. E estamos traballando, igual que estamos traballando desde o Departamento de Urbanismo en aplicar a nova normativa que hai para facer baixos en vivendas tamén. Non sei se o saben, se len as xuntas de goberno, que seguramente sí, levamos aprobadas xa varias licencias para facer baixos en vivendas, gracias ao Departamentos do Concello, pero sobre todo ao Urbanismo tamén. E estamos traballando neso. Seguramente non como a ustedes lle gustaría. Eu non vou a falar de ningún concello, porque, mire, cada concello fai o que pode. E xa bastante traballo ten calquera dos concellos en xestionar o día a día do mesmo, como para despois poñernos de exemplo de se fan as cousas ben ou fan as cousas mal. Pero si lle podo dicir que se hai un concello en Galicia que en cuestións de vivenda está facendo as cousas ben e estamos mirando con para eles, sabe cal é? O Concello da Coruña. O Concello da Coruña. É o que estamos fijándonos no que está facendo. Vale? Pois nada máis, moitas gracias, quería apuntar eso. Se les parece, procedemos entonces á votación. Votos a favor da moción. Grupo do BNG e Espacio Común. Votos en contra. Grupo Socialista e Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 13, que é moción do Grupo Municipal Popular para a construción dunha senda peonil na estrada C453 entre as aldeas de Villaverde e Valindo, na parroquia de Piñeiro. Señora. Boas tardes outra vez. A mellora da seguridade viaria constitúe unha prioridade fundamental para garantir a protección das persoas usuarias das vías públicas, especialmente no ámbito rural, onde a convivencia entre vehículos e peóns presenta maiores dificultades. Nese sentido, compre poñer en valor o traballo que a Xunta de Galicia ven desenvolvendo nos últimos tempos en materia de conservación e mellora das estradas autonómicas que afectan ao municipio de Ames e a súa contorna. Así, recentemente, coñeceuse o avance dun estudio para a mellora da seguridade viaria na estrada AC544, o seu paso por Ames, co obxectivo de analizar actuacións que permitan reducir a siniestralidade e incrementar as condicións de seguridade. Do mesmo xeito, tamén se teñen impulsado actuacións na estrada C453 no treito Roxos-Porto Mouro, tanto a nivel de planificación como a consecución de obras de mellora do firme, evidenciando unha aposta decidida pola modernización e seguridade da rede viaria autonómica ao seu paso polo Concello de Ames. Estas actuacións responden ás demandas da veciñanza e da administración local e supoñen un exemplo de colaboración institucional orientada a mellorar a calidade de vida da veciñanza. Porén, existe aínda tramos nos que é necesario seguir avanzando, especialmente no relativo á seguridade dos peóns en vías interurbanas. É o caso do treito da estrada autonómica C453 que comunica as aldeas de Villaverde e Valindo, na parroquia de Piñeiro, onde na actualidade non existe unha infraestructura específica que garanta un tránsito peonil seguro, obrigando os veciños e veciñas a desplazarse pola propia calzada ou co conseguinte risco. A execución dunha senda peonil neste tramo da AC453 permitiría mellorar a seguridade viaria e favorecer a mobilidade, ademais de dar resposta a unha demanda da veciñanza da zona. Neste contexto, resulta oportuno que o Concello de Ames inste a Xunta de Galicia a continuar na liña de traballo xa iniciada nesta vía, incorporando esta actuación concreta como complemento ás mellores xa executadas. Acordos por todo exposto, o Pleno Concello de Ames acorda instar a Xunta de Galicia a estudar e impulsar a construción dunha senda peonil no treito da estrada C453 que une das aldeas de Villaverde e Valindo, na parroquia de Piñeiro. Solicitar que esta actuación se incluída na planificación de melloras da rede viaria autonómica, en continuidade coas intervencións xa realizadas nesta mesma estrada, e dar traslado do presente acordo á Consellería competente en materia de infraestructuras e mobilidade. Moi ben, moitas gracias. E abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, pois novamente, dende Espazo Común anunciamos o noso apoio a esta moción e facémolo pois desde unha posición constructiva e pensando no interese da veciñanza. A mellora das infraestructuras peonís e dos espacios de conexión pois parecennos fundamentais nun concello como o noso. Apostar por sendas e itinerarios adecuados non o vemos como unha cuestión de comodidade, senón como unha cuestión de seguridade e de calidade de vida. Oxe, a verdade é que parece que non lo queren poñer moi fácil, xa que para nós é imposible debatir e votar en contra de solicitudes e de propostas que o que van pois é a mellorar a vida dos veciños e das veciñas e que ademais son cousas solicitadas pola mesma veciñanza.
Como decía, este é precisamente un desos casos nos que, máis alá de que presenta a moción, pois o importante é o contido. Apostar por sendas e itinerarios adecuados non é só unha cuestión de comodidade, senón de prevención, de seguridade, de tranquilidade para as familias e, sobre todo, de evitar riscos innecesarios nunha vía que forma parte do seu día a día. Entendemos que a mellora das infraestructuras peonís e dos espacios de conexión son fundamentais, polo tanto, creemos que actuar para mellorar a seguridade neste tramo da AC 453 que une as aldeas de Villaverde e Valindo na parroquia de Piñeiro, pois é unha medida necesaria e que, ademais, volvo a repetir, que xa o dixen, pois é unha demanda da propia veciñanza. Polo tanto, imos votar a favor desta moción e creemos que, cando as propostas son boas, o lóxico é sumar e non poñernos a restar. Moi ben, moitas gracias. Señor García. Moi boa tarde, noite. Eu tamén me sumo a esa alegría manifesta e colectiva deste pleno respecto ás mocións que se están traendo. Alégrome que se unan tamén a oposición traendo propostas, aínda que xa como se viu así un pouquiño nas anteriores intervencións, están os ollos postos no 2027. Bueno, non pasa nada, sempre que se traian propostas para mellorar a calidade de vida das veciñas e veciños, pois benvidas son. Respecto á moción da senda peonil na estrada AC 453 entre as aldeas de Valindo e Vilaverde, non Villaverde, Vilaverde, nada, sumarnos neste sentido ás críticas que demandan a veciñanza. Nós sabemos ben tamén do que se fala, e o compañeiro Javi Antelo tamén sabe moi ben do que se fala. Non é un problema que é de hoxe, nin de onte, nin de antonte, que xa levan moitos anos pelexando por eles, e tanto é así que nós temos xa registrado unha iniciativa no Parlamento de Galiza, concretamente xa hai uns cantos anos, na que se pedía a Xunta saber exactamente por que non se melloraba a vía esta que une destes dous núcleos. A Xunta contestou. A Xunta, e cando falo da Xunta, falo dos compañeros e compañeiras do Partido Popular, e dicían concretamente que ao respecto das características do tráfico nesta estrada non se rexistran nesta estrada treitos de concentración de accidentes nin treitos de alto potencial de mellora, de acordo cos datos de sinistralidade trasladados pola Dirección Xeral de Tráfico. Claro, a min dame un pouco de rabia porque seguramente o novo estudo do que mencionan aquí na iniciativa posiblemente fale ainda de máis tráfico rodado por esta estrada, pero que o problema xa viña de antes e o tráfico que había hai anos xa era suficiente para que a veciñanza non puidera desenvolver a súa vida con total normalidade. Vostedes falaron seguramente cos veciños, igual que o fixemos o resto de compañeiros e compañeiras, e saben ben que unha persoa non pode ir camiñando pola estrada, non poden nin cruzar a tirar o lixo coa cantidade de camións e coches que pasan a alta velocidade, e sabemos perfectamente, porque así tamén nos lo trasladaron, que as sinais que limitan a velocidade non son suficientes, porque as persoas non os respetan e habería que buscar outro tipo de solucións. Nada, simplemente manifestar o noso voto favorable e nada, o gallá que dende a Xunta se faga posible esta senda. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señor Antelo, ten 4 minutos. Eu manifesto a miña contra que fai un anaco dixo que xusto na anterior moción que había que ser laxo nas intervencións. Bueno, eu alegrome moito desta moción, como dixo tamén Carlos, como veciño, pola parte que me toca como veciño de Piñeiro, bueno, podo adiantarlle o noso voto favorable, pero si é certo que vamos a presentar unha emenda que ya pasarei en breve. Bueno, quero dicirles que, bueno, nunca é tarde se a dita ou se o dito é bo, non? En este caso, con cariño, digolles que teño a sensación tamén de que a un ano das eleccións municipais nos acordamos ou se acordan como cando trona de Santa Bárbara. Digo isto xa que tanto dende a Asociación de Veciños de Piñeiro, que se reclamou ano tras ano, dende fai moito, polo menos dende o ano 18, que eu fui un membro dela,
como dende o Grupo Municipal Socialista, desde os distintos grupos municipales socialistas que pasaron polo Concello, que tamén reclamaron a falta de seguridade vial dende hai moitos anos. Como mínimo, dende o ano 2014, solicitando a mellora de seguridade nesta estrada, que entre esas solicitudes sempre foi a seguridade peonil. Houbo moitas publicacións de prensa, eu simplemente traio esta última que dice que os socialistas de Ames presentan emendas aos orzamentos da Xunta de Galicia. Esta é de novembro do ano 25 e entre outras propostas destaca tamén a creación dunha senda peonil no lugar de Piñeiro ata o límite con Val do Dubra. Seguirei despois, agora vou á emenda, senón si que se me come o tempo. Dende o Grupo Municipal Socialista nos consideramos que este caso en Piñeiro que é importante porque sí que hai unha falta de seguridade viaria, pero tamén vemos que noutras localizacións dese treito tamén siguen faltando beiras rúas ou tamén sendas peoniles para que a xente poida andar con seguridade. Polo tanto, presentamos unha emenda no punto 1 dos acordos desta moción, donde propoñemos incluir o seguinte, que é instar a Xunta de Galicia a estudar e impulsar a continuación das beiras rúas ou a construción dunha senda peonil nos seguintes treitos da estrada C453, entre as aldeas de Quintáns e Cruxeiras na parroquia de Ames, entre as aldeas de Frenza e Vilouta na parroquia de Tapia e entre as aldeas de Sanamede e Valindo na parroquia de Piñeiro. Voulle pasar a emenda que teño aquí, tamén, que pasar aos portavoces. E nada máis, despois na seguinte. Como, perdón? Bueno, pois se me queda un minuto vou non aproveitar. Sí que é certo que o que decía antes, desde fai moitos anos, sobre todo donde se empezou a ver que había un problema de seguridade foi no momento que se inaugurou a autovía, a G56, donde aumentou o tráfico considerablemente e, sobre todo, aumentou o tráfico de vehículos pesados. O problema é que esta vía non ten capacidade para absorber ese tráfico, non ten capacidade polos seus puntos estreitos, prácticamente en todo o seu percorrido. Hai excesos de velocidade e hai algo importante que tamén teremos que falar de tamén levar adiante, porque esta vía tiña un límite de peso. Fai moitos anos ese límite de peso, polas razóns que sexa, foi eliminado. Pero a capacidade da vía sigue sendo a mesma. É certo que ten un firme mellor, pero o que é o ancho e a parte estructural da vía sigue sendo a mesma. Continúo na segunda, porque se me pasou o tempo. Moitas gracias, señora Agra. Bueno, en primeiro lugar, avanzar aquí que só o Partido Popular debe ir ás eleccións. Debe ser o único que presenta todo o que facemos é para ir ás eleccións. O resto dos grupos vides aquí, non sei, a escoitarnos a nós. Pareceme moi ben. Con respecto á emenda, non temos problema ningún en incluílas. O que pasa é que eu tamén considero que ao longo do noso Concello hai moitos máis tramos de carreteras, tanto do Concello como da Diputación, como da Xunta de Galicia, que necesitan tamén necesidade da senda, como tamén é o caso, por recordar algún, do caso da Grela, que a carretera é da Diputación, e ainda esperamos, despois de non sei cantas mocións, que se faga algo. Pero, bueno, o caso, a moción, construcción da senda de aldeas de Vilaverde, Valindo, isto surgiu dos veciños de Piñeiro, foron eles o que nos lo pediron, e por eso, igual que fixemos coa moción do saneamento de Tape Piñeiro, por eso o traemos aquí. Evidentemente, no noso Concello hai un montón de problemas de todo tipo, eu non vou a poñerme a valorar se hai máis tráfico, se hai menos tráfico. O que sí é claro é que a eles, como me dixeron todos os meus compañeiros, é unha necesidade para eles, e esa é a nosa función, intentar solucionar, sexa a Xunta de Galicia, sexa o Concello, este problema, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda, señora Feijóo. Señor García. Señor Antelo. Sí, nada, simplemente dous datos máis. O que decían de que é certo que hai tramos no Concello tanto das vías de comunicación da Diputación que sí que son necesarias, pero aí quero recalcar que o Concello leva dende fai anos facendo sendas peoniles nas súas vías.
Neste ano fixéronse en Covas, na Meixenda, e, bueno, ahora mesmo tampouco non recordo, sei que hai outras, que hai bastantes máis feitas. Outro dato que quería darlles é que estas beirarrúas que existen nesa estrada son beirarrúas, perdón, que neste caso fixéronse a conta do Concello, sendo unha carretera autonómica, fixéronse a conta das contas do Concello grazas ao goberno encabezado polo alcalde Carlos Fernández, alcalde socialista, que xa no seu momento estaba preocupado pola falta de seguridade desa estrada autonómica. E tamén recalcar que a limpeza desas beirarrúas sígueas facendo o Concello, porque é moi escasa por parte da Xunta de Galicia. O ano pasado, sin ir máis lonxe, despois de reiteradas notificacións á Xunta do estado das beirarrúas, tivo que ser o Concello que intervira na limpeza delas porque había partes que xa eran intransitables. Simplemente eso, nada, que se estudan, vendo a enmenda, se aceptan a enmenda, grazas tamén por aceptala e nada máis, que oxalá se fagan. Moi ben, moitas gracias, señora Agra. Somente contestarle ao concelleiro que, a ver, eu creo que tamén pode que o Concello faga sendas, eu creo que tamén é o seu traballo, neste caso o traballo de todos, e o Partido Popular sempre estuvo apoiando calquer tipo de obra que sexa boa para os veciños. Nada, somente dar as gracias e que consigamos entre todos, polo menos, este treito. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto... Perdón, non se vota. Non, xa está aceptada. Nas mocións non se procede a votación das emendas. Se o grupo propoñente acepta, é suficiente. Deixa de presidir a quen preside, por favor. Pasamos ao punto 14º, que é moción do Grupo Municipal Socialista para a distribución dos recursos públicos ao Concello de xeito transparente e obxectivo. Ten a palabra o concelleiro, señor Fernández. Sí, moi boa noite de novo. Eu primeiro quería propoñer a plena corporación, se lles parece, porque me supoño que, xa tenen lida a moción, simplemente fago un resumen e paso os puntos de acordo. Esta moción vai dirixida basicamente polo propio feito de que somos moitos dos concellos de máis de 30.000 habitantes que vemos moita limitación a acceder a moitas das axudas convocadas polas diferentes administracións locais que dirixen en súa inmensa maioría as propostas de axudas, pois todos aqueles concellos de menos de 30, 22.000 habitantes, entonces, para tratar de correxir esta situación que non haxa unha discriminación por razón do número de población dos diferentes concellos. Neste sentido, por tanto, a proposta dos acordos é a seguinte. Primeiro punto, instar a Xunta de Galicia, ao Goberno de España e a Diputación da Coruña a desbotar o criterio de limitación de participación en axudas para aqueles concellos de máis de 30.000 habitantes. Reclamar a elaboración de convocatorias de subvencións baseadas en criterios obxectivos, como as necesidades reais, o nivel de servizos prestados ou a poboación efectivamente atendida. Dar traslado deste acordo á Xunta de Galicia, á FEGAMP e aos concellos galegos potencialmente afectados. Facultar ao alcalde do Concello de Ames para cantas actuacións de trámite sexan precisas para a mellor execución do acordado. Moi ben, moitas gracias. Iniciamos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Pois esta é outra cuestión na que sinceramente resulta difícil atopar argumentos para votar en contra, porque cando falamos de mellorar o financiamento e a capacidade dos concellos, estamos falando directamente de mellorar a vida dos veciños e veciñas. Dende Espazo Común compartimos totalmente a diagnose que se recolle nesta moción. Os concellos, a verdade é que estamos asumindo cada vez máis competencias en o financiamento axeitado, o que acaba repercutindo directamente na calidade dos servicios que prestamos. Tamén coincidimos en que os concellos de tamaño medio como o noso, quedamos moitas veces nunha especie de terra de ninguén, sen os recursos dos máis grandes e sen as vantaxas que se lle recoñece aos concellos máis pequenos. Agora ben, creemos que é necesario poñer en riba da mesa que é evidente que os criterios obxectivos no reparto das subvencións son necesarias, pero tamén é necesario que estos se complementen con uns criterios máis flexibles ou subxectivos e adaptados á realidade concreta de cada concello, porque non todos partimos da mesma situación.
E aquí, pois, houve xa un exemplo claro, como foi o que recientemente vivimos co programa Mercanavila, no que o noso Concello quedou fora por criterios estritamente poboacionais. E, con todo, pois, estamos a falar dun concello no que o pequeno comercio é maioritario, cun tecido comercial que encaixaba perfectamente nos obxectivos do programa. Esta exclusión pois, puxo en evidencia precisamente este problema, non? A aplicación de criterios demasiado ríxidos para xerar subvencións que creaban, ademais, desigualdades entre concellos na práctica. Entón, no noso caso, ademais, pois, contamos cunha realidade moi específica. É certo que a incorporación, como decía, de criterios máis cualitativos pode complicar a elaboración das bases e a evaluación das solicitudes, pero tamén é certo que permitiría pois, un reparto máis xusto e máis axustado á realidade do territorio que vivimos. Non? Por isto, imos apoiar esta moción, facendo fincapé en que o debate non debe limitarse pois, a eliminar esas restriccións, senón a avanzar pois, cara a un modelo de subvencións quizá máis intelixente que combine pois, obxectividade e sensibilidade territorial. Ao final, pois, do que se trata é de garantir que os recursos públicos pois, cheguen precisamente ali onde son máis necesarios. Moi ben, moitas gracias polo BNG, señora. Hola, boa tarde, noite. González. Bueno, pois hoxe traemos a este pleno pois unha cuestión que afecta directamente pois a vida cotidiana pois da nosa veciñanza, que é o financiamento dos concellos, a xusticia na distribución dos recursos públicos e tamén os criterios que se empregan para facelo. Os concellos levamos anos asumindo máis competencias das que nos corresponden e iso sí que nos se corresponde co aumento de recursos necesarios. E isto non é unha cuestión teórica, tradúcese en dificultades reales para mantener servicios públicos de calidade desde os servicios sociales, mobilidade ou conciliación, do cal en ames de todos eles somos moi conscientes delo. Pero isto, se xa é grave, aínda máis é comprobar como as actuales convocatorias das axudas, especialmente as da Xunta de Galicia, introducen criterios que deixan fora sistemáticamente aos concellos medianos como o noso. E falamos de criterios baseados non só únicamente no número de habitantes, que non teñen nin en conta nin as necesidades reales nin o esforzo de xestión. Falamos de concellos que medran, que prestan cada vez máis servicios e que, porén, ven pechadas as portas ao financiamento público, simplemente por superar un limiar arbitrario de poboación. E isto non é xusto e tampouco é eficiente. Pero, ademais, hai un problema engadido que non podemos obviar. Non todas as axudas públicas se conceden con criterios claros, obxectivos e transparentes. Estamos a ver como en moitos casos existen liñas de axudas da Xunta de Galicia que teñen criterios pouco definidos, carecen de transparencia necesaria e acaban xerando dúbidas entre a súa equidade. Quen non coñece esas convocatorias que se abren un día ás 12 da noite e ás 12:15 están totalmente esgotadas e rematadas e casualmente solo son concedidas a concellos do PP. Frente a isto, temos exemplos que se demostra que se pode facer mellor. O Plan Único da Deputación da Coruña é un modelo claro, que se basa en criterios públicos, coñecidos e obxectivos, e que reparte de forma os fondos de forma xusta e equilibrada, e permite que os concellos planifiquen con seguridade. Grazas a este plan, moitos concellos son capaces de levar a cabo grandes obras e investimento, mellorando servicios e infraestructuras que de outro xeito serían imposibles. Isto levanos a unha reflexión evidente. Se unha Deputación con menos recursos é capaz de establecer un sistema transparente e eficaz, xa podería a Xunta de Galicia facer o mesmo, tendo moitos máis medios económicos, porque o que se pide nesta moción é precisamente esa, acabar cos límites arbitrarios, garantir o acceso en igualdade de condicións ás axudas, criterios obxectivos, transparentes e xustos, porque o que está en xogo non son só cifras, está en xogo a igualdade de oportunidades entre territorios, está en xogo o equilibrio territorial, está en xogo a calidade de vida da cidadanía, dos nosos veciños e veciñas. E esta moción non pide privilexios, só pide reglas claras de igualdade e xusticia. Porque non só hai que cumprir con o noso papel, precisamos un financiamento suficiente e un reparto equitativo. Por iso, dende o Grupo Municipal do BNG, anunciamos o noso voto favorable a esta moción, porque votar a favor dela sí que votar a favor de defender a nosa veciñanza e apostar por unha Galiza máis equilibrada e máis xusta. Moitas grazas. Moitas gracias polo Grupo do BNG.
perdón, do Partido Popular, señor Oulego. Normal que pense que eu falo en nome do BNG despois deste mitin da Diputación da Coruña, pero... Permítame un momentiño, pausamos o tempo. Eu pido un pouco de respeto, vale, para as intervencións, sexan de quen sexan, non sempre nos gustan a todos o que se di, pero eu pido un pouco de respeto sempre para as intervencións. Cada un intervén e ten os 4 minutos ou os 2 minutos para facer a intervención que considere, sempre que sean dentro dos límites de decoro e de respeto. O cal, pido a todos que manteñamos as formas, que aguantemos para dentro, que non gestualicemos demasiado, vale? Siga, por favor. Ben, compartimos a base da moción, creemos que é unha moción ben intencionada, compartimos os motivos, todos somos conscientes de que os concellos cada vez asumimos máis competencias, que as bases das subvencións, ter únicamente o criterio da población pode dar lugar, precisamente falando aquí da Deputación da Coruña, o que pasou últimamente cos bonos Mercanavila, que nos atopamos en situación como as de Ames, que por culpa das obras que tivemos en Milladoiro e Bertamiráns, desafortunadamente o comercio, todos somos conscientes de todo o que sufriu e nos quedamos fora destes bonos Mercanavila porque únicamente tiñan como criterio o da poboación. É un dos problemas que se pode dar. E partindo de isto, temos que falar que o criterio da población é discutible, pero, dende logo, é un criterio que collen todas as administracións. De feito, nos últimos anos, tanto a Diputación da Coruña como no Estado teñen máis de 30 liñas de axudas baseadas únicamente na poboación. Por entender que municipios con menos poboación teñen menos recursos e precisan de máis axudas. É un criterio, lóxicamente, que ten as súas consecuencias, que trata de ser obxectivo, pero que pode traer estes problemas. Entón, nós compartimos esa problemática, dende logo. Pero o que non compartimos é o que se di no último parágrafo da moción, porque trátase de hacer ver que o criterio dos 30.000 habitantes é un criterio político arbitrario escollido pola Xunta de Galicia para perxudicar a 6 dos 7 concellos da provincia da Coruña que teñen máis de 30.000 habitantes. Entón, isto, a verdade é que supoñemos que é dentro desta moción ben intencionada, que é un erro que non é intencionado ou que se descoñece o que pasa fora da Comunidade Autónoma de Galicia. A lei de bases de réximen local teñen clasificados os concellos por poboación. Entón, unha fase son os 20.000 habitantes e a seguinte son os 50.000. E precisamente por isto, moitísimas administracións, non só a Xunta de Galicia, podemos ver o que pasa na Generalitat de Cataluña, en Castilla e León, Castilla-La Mancha ou Andalucía, teñen este criterio de población intermedio por moitísimos motivos, para que non teñas as mesmas obrigas un concello de 21.000 habitantes que uno de 49.000 que ten case o doble. É un criterio evidentemente técnico, de feito hai estudios, podemos ir a un estudio chamado Demografía da Población Rural en España do ano 2000 do Ministerio de Agricultura, que non peca de ser do Partido Popular ni moito menos, que colle precisamente o criterio dos 30.000 habitantes para distinguir entre un concello rural e un concello urbano ou periurbano a partir dos 30.000 habitantes. Este é basicamente un criterio técnico, como xa digo, é un criterio que parte de moitísimos técnicos, de moitísimas administracións diferentes, que intenta ser obxectivo ter unha utilidade, pero que non é un criterio político ni moito menos que quere excluir a gobernos municipais de ninguna cor. En Galicia se dá esta circunstancia de que 6 dos 7 concellos de máis de 30.000 habitantes non están gobernados polo PP, ou, dito de outra maneira, o PP só goberna un, pero é unha circunstancia coyuntural, moito menos non se pode tomar como algo premeditado por parte da Xunta de Galicia. E, como digo, partindo da base da problemática e das solucións, porque é evidente que en circunstancias determinadas hai que tomar outro tipo de criterios, estamos a favor da moción sempre cando se elimine este último parágrafo da mesma. Nada máis, moitas gracias. Permítame, o que votamos non é o texto en sí, sino que votamos a proposta de acordo. O parágrafo non vai a constar na proposta de acordo, só consta a proposta de acordo. Fago como emenda a eliminación deste último parágrafo da moción. Moi ben, moitas gracias. Señor Fernández. Sí, non, vamos a ver. Esta moción único que pretende efectivamente establecer un criterio que ao longo dos últimos anos vemos
patente vemos determinando, de feito, toda a intencionalidade de chegar a un acordo, que isto sexa un reflexo unánime da corporación, e por aí que, como dicía o alcalde, na propia proposta de acordo, mencionamos a todas as administracións, porque con esta proposta que se pretende establecer un criterio, non de igualdade, como que sí, sino un criterio de non discriminación polo feito da poboación. Nos podemos entender que, efectivamente, moitas das axudas que se podan sacar polas diferentes administracións poden ter un sesgo de número de poboación polas propias necesidades que aqueles concellos máis pequenos podan ter de maior axuda para cubrir servicios. Con isto tamén fixar aprobación, como se fai en moitas destas propostas, pero non por eso outros concellos deberíamos de quedar fora destas axudas pola propia necesidade que podemos ter, porque, a fin de contas, non se trata de achegas que sexan para o propio concello. Son achegas que van a repercutir na propia poboación e que moitas veces se quedan fora destos criterios. A cuestión, sinceramente, eu en principio vamos a manter o tema de que Galicia se terceiros concellos, 30.000 habitantes, estes son concellos tamén de medio, que aquí decía o compañeiro Ulego, non é máis que, xa digo, unha constatación da propia realidade que vimos vendo nos últimos anos e que nos deixa fora. Pero xa digo, o estendemos a todas as administracións. Do mesmo xeito que cando se debatiu o acordo respecto dos bonos Mercanavila, aprobamos esa moción porque estamos conformes con ese criterio precisamente porque incide neste tipo de cuestión. Simplemente por dar uns datos, decía tamén moi ben o compañeiro Ulego respecto do criterio técnico de poboación que establece o Ministerio de Agricultura. Aquí, por exemplo, na propia Xunta de Galicia, sin que isto supoña tampouco un agravio comparativo respecto de outras administracións, ven fixando todos os anos un criterio que se entende por concello rural, precisamente para moitas destas achegas, e prácticamente quedan de Galicia dos 307 concellos, 8 e 9, casi todos urbanos, Vigo, concellos moi grandes, e todos os demais, incluindo Ames, temos a consideración de concellos rurais precisamente pola propia idiosincrasia que temos moitos concellos da zona rural. E así o feito de quedar fora desta calificación provoca que axudas moi interesantes, como pode ser axudas que sacaron ahora, a rehabilitación de vivendas destinadas a traballadores de entornos rurais de concellos de menos de 20.000 habitantes para fixar poboación, con axudas moi importantes en montante económico, axudas á rehabilitación, melloras enerxéticas, unha axuda moi importante que sacou na lei de acompañamento, como foi a declaración por medios expresos xentes de aprobación de proxectos de interés autonómico de solo empresarial para promover iniciativas empresariais, son só para concellos menores de 20.000 habitantes. Por tanto, que creo que correxir esta eiva vai en beneficio de toda a veciñanza e que, por tanto, podemos leválo a cabo de un modo unánime. Eu invito, un pouco a reflexionar na cuestión, porque, efectivamente, é a proposta do acordo que se vai, neste sentido, a remitir as diferentes administracións que, por tanto, verá a posibilidade de sacado por unanimidade. Entendo que aceptamos a moción, a proposta. Sí. Abrimos unha segunda quenda, señora Feijón. Señora González. Sí, eu creo que é importante aclarar unha cuestión que se acaba aquí de mencionar, porque aquí se están mesturando cousas que, dende logo, non son equivalentes. En primeiro lugar, compre lembrar algo básico dende o punto de vista institucional. As deputacións nacen precisamente para apoiar aos concellos máis pequenos, para compensar as súas limitacións e garantir que poidan prestar servicios en igualdade de condicións. E, polo tanto, é lóxico que poidan existir programas específicos orientados a este fin. Pero a Xunta de Galicia non ten ese papel. A Xunta é a administración que debe garantir o equilibrio territorial no conxunto do país sin excluir sistemáticamente a ningún concello. E esa diferenza fundamental, establecer medidas concretas para apoiar a quen o máis precisa, que é moi distinto de deixar fora de maneira reiterada a concellos enteiros das liñas de financiamento. Iso non é equilibrio, iso é exclusión. Por eso, se tocamos outra vez de novo os bonos compra na vila, temos que decir que eso foi un criterio puntual. Tratábase dunha medida finalista, con un obxectivo claro de apoiar o comercio en concellos con máis dificultades estruturales e con unha lógica de equilibrio territorial. E do que estamos a falar hoxe son de líneas de financiamento estruturales que afectan de maneira continuada a capacidade de concellos para prestar servicios.
porque a Xunta, a diferencia dunha diputación, non está para escoller a quen apoia e a quen deixa fora, está para garantir igualdade de oportunidades. Bueno, pues para que a moción teña a finalidade que ten, e nada máis, votar a favor. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Fernández. No, simplemente, efectivamente, agradecer o apoio neste sentido e nada, tampouco se trata de reiterarse, pero simplemente decir, porque, así ten trasladado o propio alcalde, creo que no propio seno da FEGAM foi unha demanda por parte de todos estes concellos afectados e de moitos, da necesidade de incidir, de tratar de mellorar esta situación e que poda haber un acceso máis equilibrado ás diferentes axudas. Que isto, como digo, vai a beneficiar sobre todo a toda a veciñanza e que, por tanto, estos selos que veñan únicamente marcados por tamaño de población, que non sexa un elemento determinante para recibir determinadas axudas. Moi ben, moitas gracias. Procedemos á votación, entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao apartado de rogos e preguntas. Grupo Popular, ou Grupo do BNG, perdón, 5. Grupo Popular. Rogo, sí. Ningún. Señora Feijóo. O noso rogo é un rogo que nos trasladan dende a Asociación O Reguiño, algo que a propia asociación xa solicitou por escrito ao Concello e nos piden que yo reiteremos en pleno. É un rogo relacionado ca mellora da seguridade viaria na zona de Reguiño, de Raíces, perdón, e rogan que se coloquen 2 espellos no foldo da aldea de Raíces, dado que hai unhas curvas moi cerradas sin visibilidade para os vehículos, unha altura do número 110 e outra altura do número 79. E rogan tamén que se estableza e se sinalice, xa que hai unha nova parada de bus, un paso de peóns, xusto na entrada da Ponte do Tren pola entrada de Raíces, que leva ao camiño do monte e xusto enfrente na curva que se coloca outro espello. Moi ben, moitas gracias. Señor García. Eu quería rogar que se arranxa o computador para usuarios da Biblioteca de Bertamilán. Obrigado. Señora Seixas. Sí, eu quero rogar que no trozo da AC 453 que pasa por Agua Pesada se inste a administración competente a limpar a maleza que está polas aceras e de non ser o caso de que non o faga, que proceda o Concello a limpialas. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. O meu rogo é que se fagan cumprir os pregos de licitación ás empresas adxudicatarias. Por exemplo, que o persoal do SAF se lle pague a quilometraxe desde a sede do Concello ao domicilio da primeira persoa usuaria do servizo e a volta desde o último domicilio ata a sede do Concello. E, sobre todo, que non se conteste que o que ven nos pregos é, e cito, un erro, e que nos próximos se correxirá, porque claramente unha mellora que agora non se quere asumir. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Pois eu tiña outro rogo, pero claro, en función de como vai transcurrindo o pleno, e como non teño os minutos de gloria ese do señor alcalde de non quería intervir, pero interveño, pois eu simplemente quería aclararlle, e despois xa contextualizo e fago o meu rogo, a compañeira, a concelleira Beatriz, que non hai ningún erro, que a compañeira Rosalía lle dixo que Escarlata preguntara na comisión informativa pertinente o tema da tarifa dos taxis. E, efectivamente, eu fun no lugar de Rosalía á Comisión de Economía e lle preguntei á concelleira de Economía que, por favor, me aclarara se iba a cobrar por reservar os taxis. Ela me dixo que non o sabía e que yo iba a preguntar á concelleira de Mobilidade e que me iban a dar unha resposta. Resposta que non chegou nestes días, nin tampouco chegou agora no pleno. E non hai ningún erro. Eso preguntouse. Entón, cal é o meu rogo? Que, por favor, haxa comunicación entre as distintas concelleiras e concelleiros do Goberno e cando se lle di a alguén que se lle vai a respostar, que, por favor, o fagan. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Señora González. Vale, o meu rogo respecto ás papeleiras que non existen na Rúa Cruxa, no Milladoiro, entonces, si por favor, si somos capaces de dotar esa rúa con papeleiras. Moi ben, moitas gracias. Non había ningún pregunta. Bueno, pois a nosa pregunta tamén é unha pregunta que nos traslada a veciñanza, se me permiten vou lela textualmente, xa que me parece que está moi ben explicada.
Leo. Toda a bichería das zonas rurais contribúen ao mellor desenvolvemento do ecosistema, aínda que a veces nos amole e non nos decatemos. A ninguén lle gusta ver nos seus xardíns ou nas súas hortas as toupeiras, pero teñen a súa función, que é oxigenar a terra. Pensemos que sería de nós sen o oxígeno. Os paxaros tamén teñen o seu cometido, comen insectos e axudan a eliminar o pulgón. Os lagartos, o mesmo. E se son grandes, pois hasta comen caracois, pero que pasa cos gatos? Pois os gatos axudan a controlar todo o anterior, pero cando a colonia crece descontroladamente, a cadea altérase, provocando un impacto medioambiental no ecosistema e, sobre todo, nas zonas rurais. Polo tanto, primeiro entendemos que hai que apelar á responsabilidade persoal, é dicir, a tenza responsable, pero cando isto non se fai e xurde unha colonia felina que crece descontroladamente, como acontece na aldea de Casanova, e, ademais, xa hai casos de envenenamento, a pregunta é: que ten pensado, ou mellor dito, que fai o Concello nesta materia? E ademais aproveito para recordarlle ao concelleiro que aínda non me respostou a pregunta que lle fixen no pleno anterior e despois ya reiterei por escrito. Moi ben, moitas gracias. Eu recordarlle a todo o mundo que é 1 minuto para as preguntas. Moitas gracias. Señor, vai a contestar, señor Antelo? Sí, retos difíciles. 1 minuto. Mire, primeiro era que anterior, a pregunta que me fixo no anterior pleno, aí o que se vai a subvención esa, aí a intención era facer polinizadores. É que non me chegou por escrito, entonces. Bueno, moi ben. Vale, contesto esta pregunta entón a que me fixo vostede agora. A ver, o primeiro, as colonias felinas do rural, é dicir, hai un plan que é ir facendo ou ir estabilizando as colonias felinas do Concello de Ames. Comézase polas zonas urbanas, vaise ás zonas periurbanas e un plan aparte, hai un manual do Ministerio que indica como hai que ir facendo. Ahora mesmo estáse aplicando ese plan, sobre todo nas zonas urbanas, estánse atendendo xa certas aldeas onde se ve que hai problemática. Eu, sinceramente, non teño constancia de que haxa unha colonia felina nesa zona, pero mirarémolo. Si é certo que me chegou, a través da presidenta do Reguiño outro día, unha mensaxe de que estaban aparecendo uns gatos con unha serie de síntomas que poderían ser envenenados. E si é certo que o consultei coa policía local para que estableceran o protocolo que hai que seguir, e eles indicaron que sí que primeiro que hai que facer é facer unha investigación que non lles corresponde a eles e non ao Seprona, pero tamén é certo que moitas veces, e sobre todo nestas épocas, que xa pasou aquí no Concello de Ames, con unha serie de, tamén con un veciño neste caso, que denunciaba que os seus cans estaban sendo envelenados cando se comprobou, cando realmente se fixo a través do Seprona e fixeron as analíticas pertinentes, resulta que o veneno pertencía a unha víbora. Polo tanto, si é certo que hai que facer esa denuncia, foi como lle transmitín tamén a eles na Garda Civil, e tamén é certo que o Concello, por suposto, que acompaña para facer esa denuncia, pero necesitamos ter os datos. Moi ben, moitas gracias. Señor García. A miña pregunta é que na actualidade nas bibliotecas municipais hai unha praza de técnica en situación de amortización que se está a ser cuberta por unha interina que, segundo se comentou neste pleno, a idea era sustituir a praza por 2 auxiliares de biblioteca. A miña pregunta é, vaise convocar as bases para estes postos este ano? Gracias. Sí. Señora Seijas. Ben, a miña pregunta é que, según temos entendido, o Fondo de Acción Social dos Traballadores está sen abonar tanto 2025 como 2026. Entón, eu quería preguntar cal é a previsión para abonar ambos os 2 anos. Señor Fernández. Sí, polo que se me traslada desde o Departamento de Recursos Humanos, creo que quedou xa finalizado o expediente do 2024, de tal maneira que me supoño que en breve, o próximo nómina, se pode proceder ao seu abono, estáse traballando xa na resolución do ano 2025. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. Sí, a miña pregunta vai dirixida ao Concelleiro de Urbanismo. Ante un accidente grave que houve na rúa Xunqueira, aquí en Bertamiráns, van a facer algo para reordenar o tráfico ante a perigosidade da zona, como lles indicou este Concelleiro cando se abriu o tramo de Travesía da Agra? Sí, efectivamente, xa dixe no seu momento que estaba facendo un estudio e outro día reunirse por parte da Oficialía do Corpo da Policía Local para tratar de acadar unha solución máis efectiva posible para ese tramo. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín.
Bueno, entendendo que o Goberno ten constancia dos problemas de ruído que están a sufrir algúns veciños e veciñas da Rúa Pardiñeiros, no Milladoiro, sobre todo nas fins de semana, eu quería preguntar se está facendo algo ao respecto ou, no caso de que se vai a facer, pois que se vai a facer para intentar solucionar este problema. Sí, efectivamente, bueno, en base ao uso que se fai dun local de ocio nocturno, é certo que con certa recurrencia se presente denuncia a Policía Local por o feito dos ruidos que se manifestan, pero que son provocados pola xente unha vez que sale do local. Houve diferentes interlocucións coa propiedade dese local aos efectos de que cumpla co horario e que intenten, na medida do posible, pois, bueno, que a xente poda sair dunha maneira escalonada para que non se acumule ali a xente fora e que, por tanto, non xenere esos ruidos. En todo caso, si por parte da Policía Local, últimamente, o que está facendo unha presencia continua a hora de peche para garantizar o desaloxo canto antes. Moi ben, moitas gracias. Señora González. Ten previsto o Goberno Municipal adoptar medidas para fixar os colectores de lixo no Milladoiro, bueno, o seu paso pola recién humanizada avenida de Rosalía de Castro, evitando así os seus desplazamentos e tamén mellorando esa integración estética e ordenación nese espazo público? E en caso afirmativo, cales son esas actuacións concretas? Señor Nieto. Vai haber cambios en todos os colectores, non só de Rosalía de Castro, sino de todo o Concello por a licitación próxima na Mancomunidade. Señor Martínez. Boas noites a todos. Vamos, a miña pregunta vai dirigida ben a Javier, concelleiro de Medio Ambiente, ou senón a Gustavo. Cal foi o objetivo da actuación da tala de carballos que se fixo estes días na praia de Tapia? Porque non se podaron en vez de talalos polo pé, de cortalos polo pé? Tamén cal foi o destino da madeira, que destino seguido a madeira que se cortou? Pois por unha solicitude que levábamos recibindo durante varios veranos por varios veciños e incluso xente usuaria da playa de Tapia que pola sombra se pasaba frío. E as outras preguntas? Perdón? A outra pregunta que che fixe? A madeira levou no madeireiro. Señora Martínez tamén. Boas noites. A miña pregunta vai para Gustavo, é referente ás obras que hai na Telleira, que os veciños están bastante preocupados porque sei que van a traballar unha semana sí, unha semana non, outro día quedaron sen agua, entonces non saben moi ben canto tempo vai botar a obra. Ten un plazo de execución de 6 meses. Señora Agra. A miña pregunta é para a Conselleira de Deportes. Que previsión hai de facer un campo de fútbol de herba artificial en Framán? Bueno, creo que xa lle había contestado o compañeiro Alexandre, pero lle volvo a contestar a vostede. Agora mesmo non se vai a facer, debido a que o orzamento que nos pasan é demasiado elevado, aínda que todos sabemos que efectivamente os campos de fútbol, tanto de Bertamiráns como de Milladoiro, teñen moito uso por parte dos pequenos e maiores que practican este deporte. Tamén creemos que hai outras disciplinas que tamén necesitan máis instalacións. Entonces, polo de agora, non se vai a levar a cabo. Moi ben, moitas gracias. Alguna cuestión máis? Pois nada, moitas gracias e que vai unha boa fin de semana longa. Gracias.